Bueno, boa tarde a todos e a todas, membros da corporación, persoas que nos acompañan no público e xente que nos sigue a través da web. Imos dar comezo á sesión do pleno correspondente ao 27 de febreiro de 2020. O primeiro punto orde do día é a aprobación se procede ao borrador da acta da última sesión celebrada, que foi a do 30 de xaneiro de 2020. Entendo que queda aprobada por unanimidade, sin ningún comentario. Ben, de acordo. Pasamos ao segundo punto, que é a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, que tiveron e teñen acceso e coñecemento todos os grupos municipais. E pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación inicial se procede de modificación orzamentaria 1/2020. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte ditame. Primeiro, que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 1/2020 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito de acordo co seguinte resumo por capítulos. Total créditos extraordinarios e suplementos de crédito 23.799,24. Segundo, que se expoña este expediente ao público mediante un anuncio inserido no boletín oficial da provincia de Ourense por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun plazo de un mes para resolverlas. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol, PP, resérvanse para o Pleno, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común fica dictaminada de xeito favorable. Grazas, señor secretario. Bueno, quenda neste caso para o Goberno. Gracias. Bueno, como ben dixo o secretario, trátase dunha modificación presupuestaria por cuantía de 23.794 euros con 24 para a aportación que lle correspondería ao Concello por un proxecto de aforro de eficiencia enerxética do IDAE correspondente ao 2019. Vamos a ver, a partida que se modifican sería a cargo dos meses que da Policía Local do 2019. Bueno, xa falamos un pouco en comisión, eu creo que en principio non digo nada máis. Gracias. Ben, moitas gracias. Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, boa tarde a todos, benvidos a xente que nos acompaña, que nos sigue tamén telemáticamente. Estamos así nun pleno un pouquiño de aínda metido no entroido, igual que foron as comisións tamén así un pouquiño tamén pois metidas en comadres. Neste primeiro punto que se nos presenta, a ver, evidentemente pois é unha modificación que hai que facer, é unha aportación municipal a ese proxecto que presentades. Non imos a votar en contra porque pensamos que, igual que esta modificación, habrá que facer outras moitas para que se poidan levar a cabo moitas cousas das que se prometeron facer e das que se poidan facer nun futuro. Simplemente, nada máis, non vou decir nada máis. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Ben, boa tarde a todos, a todas, membros da corporación e veciños que nos siguen en directo e que tamén nos siguen desde as súas casas. O noso grupo, bueno, quero expresar a súa tristeza, o seu pésame e mandarlle un agarimoso saúdo á familia do veciño falecido esta mesma semana. No martes, para nós foi unha dura noticia, supoño que para todo o mundo, e desde logo, sendo decisións moi complexas de analizar, desde logo para esta corporación creo que sería obrigado manifestar esta dor, e eu así o quero expresar hoxe. Ben, o noso grupo vai a votar a favor desta modificación. Evidentemente non nos parecería de recibo non facer outra cousa. Creemos que vai a ser unha boa iniciativa para o noso municipio e consideramos que o voto coherente votar a favor. Íbamos reclamar, porque nos faltaba este dato, xa que se quita
Esta modificación é a cargo da retribución das vacantes de Policía Local durante 6 meses, algún trienio, paga extra e demais de 2 meses. Íbamos a reclamar a contratación urxente ou antes posible de 2 auxiliares de policía, porque, entre outras cousas, despois na parte de robos abordaremos esta cuestión, pero xa nos dixo o señor interventor que xa estaba en trámite ou se iba a facer, co cal simplemente recordar e pregar que o proceso de selección se inicie ou se lle dea o avance que eu creo que é máis necesario que nunca, non? Estamos vendo por actos vandálicos e noites desprotegidas sin que teña que ser única responsabilidade, desde logo, da Policía Local. Para nós sí que é importante que a Policía Local sea parte desa cobertura nocturna. E, ademais, sí que lle pediría ao señor alcalde que lle traslade a súa delegación do goberno para mellorar a coordinación e as guardas da Guardia Civil, non? Nestas tarefas. Sen máis, eso, manifestar que vamos a votar a favor da modificación. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal Socialista. Vale, moi ben, boas tardes a todos e a todos os que nos acompañan no Salón de Plenos, os que nos ven polos medios telemáticos. Tamén, en primeiro lugar, igual que o compañeiro Brais, un recordo especial para Benja, porque era un veciño do pobo, creo que querido por todos, bueno, que morreu nunhas circunstancias estremecedoras, diría eu. Pésame a súa familia, que, bueno, cada un xa o transmitiu personalmente. Creo que temos que mellorar certas cousas todos como sociedade para que estas cousas non ocurran igual que outras similares. O máis sentido pésame á familia e aos amigos. Seguidamente, bueno, evidentemente vamos a votar a favor porque entendemos que, a pesar de non haber presuposto, etc., que é unha obra ademais conquerida por o anterior goberno, é unha obra boa, de significación, evidentemente, como non podía ser de outra forma, votamos a favor. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queredes unha segunda quenda. Sí. A ver, en relación ao tema que se acaba de tocar, evidentemente o BNG non se manifestou nese sentido, pero xa que vexo que os outros grupos o fan, por suposto, desde o BNG tamén o sentimos e damos o pésame á súa familia, sobre todo por o tráxica e o desenlace que foi pois ese final da súa vida. Pero a veces tamén pensamos que a estas cousas é mellor preocuparse, pero tampouco darlle moita visibilidade, porque realmente son temas que son difíciles de tratar e a veces de entender, pero bueno, que quede tamén o pésame do BNG para a súa familia e para todos os seus amigos. Grazas. Moi ben, moitas grazas, Maite. Eu creo que facemos extensivo de toda a corporación e de todo o Concello, e como sin entrar en máis cuestións. Pasamos entón á votación da modificación de crédito. Votos a favor? 12 votos a favor, votos en contra non hai, abstencións, unha abstención. Queda, polo tanto, aprobada a modificación de crédito. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia apoie e se involucre nos seus servizos sociais con iniciativas nas súas políticas sociais a favor da veciñanza que máis o precisa. Axuda ao pago da luz e aluguer a quen máis o precisa. Bueno, luz, auga, creo que hai unha errata aquí, non? Luz, auga e aluguer a quen máis o precisa. Que a Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadán, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia apoie e se involucre nos seus servizos sociais realizando iniciativas nas súas políticas sociais a favor da veciñanza que máis o precisa, tales como execución e gasto da partida existente denominada transferencias a familias sen recursos, atención a beneficios e asistencias de 5.000 euros, establecemento dunha liña de axudas a familias que o precisen e se censen ou estén censadas no noso municipio para o pago da factura da auga, así como complementar o existente bono social da luz da Xunta e unha liña de axuda ao aluguer, creación dunha comisión técnica e política para o estudo de outras liñas de axudas que poidan detectarse como necesarias no noso municipio. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, Bloque Nacionalista Galego e PSOE. Fica dictaminada e xeito favorable. Señor
parlamentario, agenda para o grupo propoñente, Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Ben, o propio título é bastante significativo. O noso grupo entende, xa que moitas veces se falan de orzamentos e se debate alrededor do que hai que gastar e de onde hai que destinar o diñeiro e os recursos que é de todos, non? Que é de todos. Desde logo, o Ribeiro en Común temos claro que a prioridade deben ser as políticas sociais. Nós non o entendemos de outra maneira e, desde logo, non nos parece de recibo que as prioridades sexan outras. Nese sentido, aclarar varias cuestións para que non haxa tampouco moitos equívocos. Pediría un pouco de atención ao portavoz que fala, porque para min, por lo menos para Ribeiro en Común, é unha medida necesaria, sustancial e desde logo, agardamos que salga aprobada. O primeiro, como decía, aclarar que existen outra liña de axudas, incluso no Concello. Existe a liña de axuda de tarifa eléctrica da Xunta. Os datos que temos desta casa, non nosos, non de Ribeiro en Común, sino municipais, que o ano pasado se duplicou tanto a demanda como a axuda que ofrece a propia Xunta. Estamos a falar alrededor de 300 euros, 450 se son familia numerosa, e en 2019 os datos da tarifa da Xunta eran alrededor de casi 20 persoas, non? Os parámetros para poder ser beneficiario desta axuda son, desde o noso punto de vista, son bastante asequibles, é dicir, poderíanse baixar máis, pero desde logo non é unha crítica, ou polo menos non é vocación crítica de Ribeiro en Común traer esta moción aquí respecto a esta axuda que existe na Xunta. E, ademais, creo recordar que da anterior legislatura, ou incluso de fai dúas, non o lembro ben, teño que dicir que non atopei o regulamento, a pesar de que o busquei. Non sei se o goberno lle consta, pero os datos que puden recabar é que son para aluguer, falando cos servicios sociais e falando co propio interventor, son datos contrastados os que vou a decir. Son de 4 mensualidades máximo para axuda de aluguer e máximo de 800 euros ao ano. Estos son as axudas agoramente existentes. Sen embargo, respecto da agua e lixo, que son competencias ademais municipais, o digo porque hai unha pequena axuda, evidentemente, que a Xunta ten, que é a axuda ao canon da agua, que é ridículo respecto que a porcentaxe municipal, ademais de ser un lío burocrático que desde logo non leva a ningún lado. E desde logo nos entendemos que na axuda da agua é onde o Concello, sendo ademais unha competencia municipal, para nós debería introducir e facerse cargo da cuestión. A maiores desto da agua, o Concello nos entendemos que habería que estudar, buscar necesidades, buscar demandantes destas axudas. A nos constan, pero desde logo non son tan rigurosos como os que se preocupan de ir aos servicios sociais a reclamar esta axuda. E o que nós tamén detectamos, seguro que moitos e moitas dos daqui presentes, é que existe certa estigma social, estigma da pobreza, podemos ya chamar, ou medo a etiquetarse. Non vamos ahora entrar na orixe destas etiquetas, pero desde logo é algo plausible, como mínimo, que exista na sociedade capitalista. Sea como sea, para nós o Concello pode facer moito máis na análise técnica do público objetivo que está demandando estas axudas, pode facer moito máis a hora de baixar aínda máis, reducir, mellor dito, ampliar os parámetros reducindo os requisitos e, sobre todo, facer unhas políticas activas que non sean só axudas puntuais de servicios sociais, sino que sexa política proteccionista real, política social activa, en positivo, e non, por así decirlo, de loita contra a pobreza, non? É dicir, subir un estadio máis e evitar que moita xente chegue a eses estadios da pobreza. No que nos guste máis, nos guste menos, que iramos mirar para outro lado ou non,
están aí, moitos ademais son amigos nosos, seres queridos ou veciños. E desde logo para nós isto é moito máis importante que outra liña de gastos que evidentemente sendo tamén necesarios quizás sexan para nós menos prioritario. E isto é aplicable tamén á política de vivenda. Cando nós falamos de alugar, de reformar e poñer vivenda para aluguer, sendo o Concello promotor, estamos a falar tamén disto. Cando nos decimos que desas 4 mensualidades ou deses 800 euros e de que na realidade, na práctica real, o Concello, é certo, ten ese caixón desastre da partida que nos mencionamos na moción de 5.000 euros, que non deixa de ser unha especie de caixón desastre, e que é certo que o Concello, para cuestións puntuais, nos últimos anos, tanto na legislatura anterior como nesta, é certo que responde a cuestións puntuais, pero que o que estamos planteando aquí, Ribeirón Común, é algo máis ambicioso, desde logo. E cando digo ambicioso, non é irrealizable, todo o contrario, estamos vendo como outras administracións, tamén concellos, algúns deles, fan este tipo de políticas que nós entendemos deberían ser prioritarias para un concello que se diga progresista, porque moitas veces alguén retóricamente, incluso eu me atrevería a decir cínicamente, dice que non sabe o que é ser un concello progresista. Isto é ser un concello progresista, preocuparse polo que máis lle interesa a xente. Isto é ser progresista e logralo. E, ademais, deixar afora etiquetas partidarias e intereses partidarios e poñerse a traballar polo ben común da veciñanza. Isto é ser progresista, polo menos para Ribeirón Común. E, nese sentido, nos ofrecemos man aberta a colaborar, tanto pedimos que haxa ese estudio que non temos por que ter presa a hora de leválo a cabo, hai que estudalo ben cos técnicos. Nos gustaría que todos os grupos pudéramos participar nel, non só os que o grupo co promove, sino en todos os grupos que teñan representación, e, bueno, agardamos que salga aprobada para poñerse a traballar. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista. Ben, bueno, nos imos apoiar esta moción, por suposto, porque tamén dentro do noso grupo xa levamos tempo pois fomentando estas iniciativas, incluso pedindo que se inclúan nos orzamentos municipais. Tamén nos parece de xustiza pois que as persoas que máis o precisan pois poidan ser axudadas. Comentar tamén na línea que comentaba tamén o portavoz de Ribeirón Común, que moitas veces tamén pode ser un incentivo para que moita xente que este pensando pois vivir en algún sitio, pois que queira vivir en Ribadavia, se Ribadavia e o seu concello pois lle ofrecen a posibilidade de un desconto no alugar da súa casa ou algún beneficio que poida ser atractivo para que se poida implantar e vivir aquí máis xente, que o que realmente queremos, porque o censo está como está, nos parecen medidas que podían fomentar tamén isto. Por iso vamos a apoiar e nos preocupa, por suposto, os grupos máis vulnerables. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal Socialista. Sí, boa tarde a todos e a todas. Nos vamos a apoiar a moción. Evidentemente, para nós, falar dos servicios sociais neste concello non solamente é importante, sino que é algo que non solamente predicamos, sino que puxemos en marcha. Xa o teño dito en moitas ocasións e, polo tanto, para nós é un orgullo que existan os servicios sociales que ten este concello. Creo que son os mellores servicios sociales que hai na provincia, polo tanto, iso hai que poñelo en valor. Dito isto, todo o que sea mellorable, pois é evidente que nós o vamos a apoiar. Como fomos quen de poñer estas cuestións en riba da mesa, pois tamén entendemos que as propostas que cheguen de outros grupos que están para nós ben, pois as vamos a apoiar. Esta é unha delas, e que para nós pasa por unha cousa fundamental, que é que primeiro haxa esa creación de estudio por parte dos técnicos, tanto nunha cuestión como noutra. Eu entendo que aquí hai partes diferenciadas, evidentemente a de transferencias familias sen recursos. Eu creo que sí que se podría ejecutar, senón se podría levar a cabo esta situación, que debido ao que temos, o problema que temos ao non ter orzamentos.
E, polo tanto, a creación da Comisión Técnica e Política para o estudio de outras líneas de axudas tamén nos parece ben. Pero, en principio, pois nos vamos a apoiar, xa digo, porque nestas cuestións temos que ser sempre abandeirados dentro do Concello. Outra cousa ben distinta é que tamén é certo que a veces nos pasan, digamos, a nós, entre comillas, sempre este tipo de a Xunta se desfai. Hai que lembrar unha cousa, que é que a Xunta é quen ten os servicios sociais como competencia propia, non é unha competencia dos concellos, nin sequera unha competencia das diputacións, como fixeron a través de cando empezaron a repartir, digamos, entre comillas, as axudas dende a propia diputación, non? Parte delas, asistencia domiciliaria, os técnicos, algún dos técnicos que temos, que evalúa este tipo de cousas. E, polo tanto, eso tamén é unha cousa que os concellos deberíamos reivindicar, para non ser sempre nós os que teñamos que, cando as cousas van mal e cando a mellor poidan ir peor, pois teñamos que salir en axuda dos nosos veciños, aínda que é a nosa obriga e o temos que facer. Digo isto porque nós temos sempre os recursos limitados dos cartos, e seguramente se en vez de 5.000 pois nos farían falta cando estudiemos os casos por moitos máis, non? E polo tanto, esa é a nosa opinión. Nós vamos a apoiar a moción. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Pues, obviamente, os veciños e as veciñas de Ribadavia para nós son unha prioridade. Según os datos que nos temos, os servicios sociais apoian os veciños, non, que teñen necesidades. Normalmente está todo, por como xa explicou Brais, según os distintos plans da Xunta, pois eles axúdanos na súa solicitude. En principio non temos datos, ou desde os servicios sociais non dícennos que eles non teñen constancia de que haxa ninguén que non este cuberto, pero todo o que sea mellorar e afondar neste asunto, pois obviamente estamos de acordo. Por iso, cando recibimos esta moción, encargámoslle aos servicios sociais un estudo máis pormenorizado para ver de que maneira, desde o Concello, pois poderíamos aumentar aínda máis estas axudas. De momento aínda non o temos, porque hai programas que son bastante complexos, aínda que están traballando, a día de hoxe non o temos nas nosas mans. En canto o teñamos, pois non temos inconveniente en pasárvolo e xuntos traballar na maneira de podelo implementar. Por ese motivo, simplemente á espera de que teñamos ese estudo completo, a nosa posición vai ser a abstención, pero, tendo en conta que estamos totalmente de acordo en axudar na medida das nosas posibilidades a todos os veciños, non entendemos que haxa xente que o poida pasar mal, sempre cando nos podamos axudar. Entón, repito, a nosa posición vai ser a abstención á espera de ter ese estudo nas nosas mans. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se credes unha segunda quenda ou vamos coa quenda de peche. Non, ningún grupo quere unha segunda quenda, pois quenda de peche para Ribeirón Común. Ben, o primeiro, moitas grazas aos que van a votar a favor, aos grupos, quero dicir, que van a votar a favor, porque, eu creo que se merece Ribadavia intentar políticas desta liña. E matizo moi brevemente, despois do agradecemento, varias cuestións. Nas propias propostas que se presentan para a súa aprobación, estamos a falarse evidentemente da creación desa comisión técnica, e falo comisión técnica e política para o estudo de outras liñas. É dicir, non son os técnicos quen estudan outras liñas, non son os técnicos quen estudan as posibles necesidades. É unha comisión mixta. Evidentemente, os técnicos fan o seu traballo e non o podemos facer os políticos. Pero nós, en contestación en positivo, claro, a portavoz do Goberno, nós non queremos esperar a que haxa ese estudio técnico. Nós non queremos esperar, nós queremos formar parte dese estudio técnico. Queremos que ese estudio técnico teña unha parte política onde nós fagamos as propostas, as ideas que despois os técnicos teñen que transformar en real.
Entendes? Non sei se me estou explicando. Non somos pasivos nesto. Nós temos que preocuparnos, ser activos, fazer as nosas propostas, decirlle ao técnico, baixa os parámetros a tal renda, por exemplo. Por exemplo. É un exemplo. Pero pode haber outros moitos exemplos. Esta comisión, cando o Ribeirón Común fala de crear esta comisión, é unha comisión para participar activamente, non para esperar de brazos cruzados que veña o técnico e nos diga o que temos que facer. Non, pois entón, para que estamos os políticos? Non sei se me explico. Nesa liña eu decía, e eu creo, evidentemente, non me consta, se non o hubiéramos denunciado, afortunadamente fagome cargo, xa na anterior legislatura o dixen reiteradas veces, de que temos uns bons servicios sociais, ou uns moi bons servicios sociais, e uns moi bons traballadores e traballadoras, eu eso o teño claro. Cando facemos esta moción é para ir máis alá, para mellorar os parámetros e chegar a máis xente. Para incluso, como moi ben dixo a portavoz do BNG en relación co punto 2 da nosa moción, para que incluso persoas vexan atractivo vivir en Ribadavia e se censen. Efectivamente, non é unha crítica, esta non era unha moción para criticar nada, ao revés, era para estudar as posibilidades de mellora, e eu creo que existe. E concordo tamén que me consta que outras administracións, por suposto, senón o noso Concello non sería factible nin antes nin agora ter un servicio sociais tan bons, xa colaboran, pero estou de acordo tamén que as administracións superiores teñen que involucrarse aínda moito máis. Deberían telo feito, non? Pero, a día de hoxe, ainda cos orzamentos prorrogados, existe esta partida que, cando menos, é algo co que poder traballar. E o mellor desa comisión e dese traballo, desa interacción entre técnicos e políticos, o mellor sí que sale a conclusión de que hai que aumentar a partida. E a partida aproban os políticos, non os técnicos. E eu creo, evidentemente, o noso grupo vai estar disponible a esa modificación orzamentaria ou a un novo orzamento, goberne quen goberne, para levar a cabo esta cuestión. Desde logo, para nós as políticas sociais deben ser prioritarias e o vamos a ser, e intentamos ser coherentes aínda desde a oposición para favorecer que nos orzamentos aparezca reflexado esta cuestión. Sen máis, eso, agradecer os votos favorables e agardar que os 3 puntos da nosa moción se podan levar a cabo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. 8 votos a favor, votos en contra, non hai. Abstencións, 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada esta moción. Pasamos agora ao punto 5 do orde do día, que é moción do Partido Socialista para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viuvez. Señor secretario, por favor. A Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadán, na súa sesión do 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: instar o Goberno de España a promover a modificación da Lei Xeral de Seguridade Social e demais normas que resulten necesarias para garantir aos membros das parellas de feito o acceso a todas as prestacións ou pensións vinculadas a situacións de viuvez nas mesmas condicións que aos cónsuges nos matrimonios civis. Exixir a retroactividade destas modificacións para as familias afectadas por esta discriminación desde a entrada en vigor da Lei 40/2007 o 1 de xaneiro de 2008. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PSOE, resérvanse para o Pleno PP, BNG e Ribeirón Común. Fica dictaminada e xeito favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, bueno, vaya por diante que estas mocións así va a defender a miña compañeira, non, algunha delas, pero bueno, non está en condicións hoxe físicas para elo. Digo por as que veñen de aquí en adiante, que evidentemente as vou a defender eu, e non era o caso. Nesta en concreto, nos foi unha moción que presentamos porque entendemos, eu creo que como xa se debatiu nas propias comisións, así me fixeron chegar os compañeiros, e como ademais creo que está ben exposta, están expostos os motivos, a realidade é ben simple. Nós entendemos que é un colectivo de persoas que teñen que ter os mesmos dereitos que as demais persoas que convivan dunha maneira ou de outra, sin discriminación de ningún tipo, e, polo tanto, é un avance social que se ten que producir.
Espero que así se produza, porque evidentemente ten que ser algo que non tratemos neste plenario, o sea, que o tratemos sí, pero que non o vamos a decidir nós, pero entendo que ese goberno de progreso que hai no Estado, pois que vai a facilitar que isto ocurra, non? E polo tanto, para nós, que se modifique a Lei Xeral da Seguridade Social neste tema é algo importante, porque é verdade que cada día tamén as persoas optan por diferentes formas de encauzar ou de enfocar o seu proceso de vida, e polo tanto, para nós, como digo, é unha ferramenta fundamental que unha persoa que teña a desgracia de que a súa parexa pois fallezca, pois que teña as mesmas, como decía antes, os mesmos dereitos que ten outra persoa que está en réximen de matrimonio. E, polo tanto, para nós é un avance social que ten que conquerirse, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Si, o noso grupo vai votar a favor tamén desta moción. Pondes aquí no punto primeiro, instar ao Goberno de España a promover a modificación. Evidentemente, o Goberno pode promover esta modificación ao Goberno de España, pero evidentemente será ali o Congreso, que é o que legisla, o que terá que aprobar ou non. Non hai unha maioría clara tampouco, entón o BNG se ten que votar ali tamén, pois votará a favor, igual que vai votar agora. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Moi ben, moitas gracias. Ben, nos vamos a votar a favor porque estamos totalmente de acordo e nos parece unha boa proposta que trae aquí hoxe o PSOE de Ribadavia. Calquer adianto, calquer avance, calquer progreso en dereitos sociais e dereitos cívicos de igualdade, non como o que nos estaba acostumando en anos pretéritos, para non ser un avance e positivo. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Nada, simplemente nós tamén imos votar a favor, nada máis. Moi ben, gracias. Non sei se credes un segundo turno de peche para o Grupo Socialista. O único agradecer aos grupos o voto a favor, esperemos que así se produza, que é o importante, non? Ben, pasamos polo tanto a votación. Entendo que queda aprobada por unanimidade a moción. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego de apoio ás convocatorias do feminismo galego autoorganizado e demandando da Xunta de Galicia a asunción dos programas relativos á dependencia. Señor secretario, por favor. A Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadán, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte dictamen: recoñecer e apoiar as convocatorias do feminismo galego autoorganizado que neste 2020 colocan no centro do debate os coidados e as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social e político no que vivimos, que non podería sosterse sen coidados que se desenvolven en moitas ocasións de forma gratuita ou a través da precarización de moitas mulleres, comprometéndose a traballar para que os poderes públicos contribúan a superar esta situación. Demandar da Xunta de Galicia seu compromiso coa realización de estudos periódicos sobre o valor social e económico do traballo do fogar e do coidado, a comenzar por dar cumprimento ao artigo 29.3 do Decreto Legislativo 2/2015, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galiza en materia de igualdade, e realizar as actuacións necesarias para que no primeiro semestre de 2020 estea en marcha o desenvolvemento dunha nova conta satélite da produción doméstica. Realizar as actuacións necesarias para que no ano 2020 se desenvolva un profundo estudio en colaboración coa Universidade Galega do reparto do tempo nos fogares galegos. Comprometerse a iniciar a elaboración do plan de dignificación e visibilización dos coidados co fin de valorizar e divulgar entre o conxunto da población galega a súa relevancia económica e social, as consecuencias que supón para o exercicio dos dereitos das mulleres. Demandar da Xunta de Galicia a asunción dos programas relativos á dependencia para garantizar a súa prestación universal en igualdade para todas as persoas usuarias, sen que iso dependa do Concello de residencia. Transitoriamente, demandar da Xunta de Galiza e do Goberno Central o incremento da súa dotación orzamentaria de forma que se garanta a continuidade dos servizos e se melloran as condicións laborais e salariais das traballadoras. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, BNG, Ribeiro en Común, resérvase para o pleno PP, fica dictaminada de xeito favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego.
Ben, bueno, aunque os acordos desta moción son aquí un poquinho longos, pois, bueno, o motivo principal é que este vindeiro 8 de marzo celebrase o Día Internacional da Muller Traballadora e o BNG, pois, quere apoiar e sumarse ás mobilizacións que se van a facer, tanto dentro do Concello como fora, e tamén insta este pleno, pois, a recoñecer e a aprobar estas convocatorias do feminismo galego. Xa o dixen un outro día en comisións que este ano o lema pois é sen cuidados non hai vida, mudando o sistema, derrubando o patriarcado. Acabamos de comentar, referíndonos aos servicios sociais, da importancia que teñen, tanto no noso Concello como noutros, e sobre todo esa xente que se dedica a eses cuidados en servicios sociais que tan boa labor fan, e moitas mulleres galegas que tamén se adican, non discriminatoriamente os homes, pero todavía sigue habendo unha gran cantidade de mulleres que teñen que dedicarse ao cuidado dos seus maiores ou das súas crianzas, e moitas veces pois, en condicións precarias e sin ter unha remuneración por elo. Sigue existindo unha fenda salarial bastante grande, tanto nos salarios como na xubilación. Entonces eu penso que é moi importante. Estamos vendo que nos últimos anos, tanto no 2018 como no 2019, pois, houve unhas folgas históricas nestas reivindicacións, e penso que é moi importante sumarnos e reivindicar. O 24 pois, tamén foi o Día de Rosalía, que se nos pasou así un poquinho por enriba con isto de que tamén se nos meteu no medio do entroido, tamén facer unha reivindicación para Rosalía e que algún acto se poida celebrar en anos vindeiros, porque tamén foi un exemplo de reivindicación para todas as mulleres. E sin máis, pois nada, emplazar a todos a apoiar esta manifestación do 8 de marzo. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Hola, boas tardes. Bueno, nos como partido de clara vocación feminista e como xa manifestamos tamén nas comisións informativas, imos a votar a favor. Todo o que aquí se salienta das cuestións que profundizan na desigualdade de xénero, todas estas medidas sociais tan necesarias, por suposto, teñen as repercusións máis graves nos casos da violencia de xénero tamén, como levamos tamén esta semana, unha semana especialmente tráxica en canto a asasinatos de mulleres. Todo isto repercute precisamente por culpa destas condicións, desta necesidade tan urxente de loitar contra esta desigualdade, unha desigualdade que tamén se reflicte en moitos ámbitos, como tamén a necesidade de loitar pola defensa e de poñer en valor a dependencia e os coidados que recaen principalmente nas mulleres. Isto é unha realidade. Por suposto, sumarémonos a estes actos activamente, como sempre facemos, tamén individualmente, sempre participamos destes actos, incluso tamén os homes de Ribeiro en Común. Por iso nos vamos a sumar, parecenos moi necesaria esta moción, repito, votaremos a favor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Sí, bueno, creo que as posicións, as manifestacións que fan os demais grupos xa evidencian ben claro o que significa esta moción e o que significa este día, non? Para a defensa das mulleres, sobre todo nuns momentos en que as cuestións que lle afectan non son precisamente halagüeñas. Só hai que ver o que están a sufrir día tras día, non? E, polo tanto, creo que a involución é unha cuestión que vemos todos. Aínda que se avanzou en moitas outras cousas, é verdade que digo isto porque para nós, para o Grupo Socialista, para o Partido Socialista en xeral, que a ninguén se lle escapa que evidentemente somos unos abandeirados nesta loita, só hai que ver o presidente Zapatero cando instaurou varias leis que son unhas leis que siguen vixentes e que ademais foron no seu momento vanguarda en Europa, pero fora de esa cuestión partidista, que non era o que quería decir, sino máis ben
que precisamente os grupos, sobre todo de esquerdas, temos que ser abandeirados na defensa destas cuestións. Non digo con isto que o Partido Popular non as secunde, pero é verdade que a veces o Partido Popular xoga ambigüedade nalgún sentido, non neste concello, non o digo por aí, nin van por aí os tiros, sino o fago como reflexión, porque é verdade que hai un partido de ultradereita que está facendo moito daño a unhas cas súas declaracións e con moitas cousas que se están vendo últimamente que a min como socialista me ofenden, pero como persona tamén me ofenden, porque é verdade que se están dicindo auténticas barrabasadas que eu non vou a mencionar, porque sería darlle máis publicidade da que merecen, pero é para nós, polo tanto, é algo que o Partido Socialista ten en mente, combatilo plenamente, e que este día pode servir para reivindicar moito máis aínda, como decía, que outros anos, por a involución que algúns queren levar algunhas cuestións relacionadas coas mulleres que creo que xa están máis que debatidas e máis que explicitadas por parte de todos e asumidas, e algúns que aínda viven na era do cuaternario pois non o deben de entender, e polo tanto pretenden que os demais así o entendamos. Esperamos que o Partido Popular tamén nese sentido pois entenda que eses posibles socios non son bons para ninguén, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, nos tamén compartimos a exposición de motivos e os acordos que expuxeches, Maite, e, bueno, desde logo dun grupo de goberno maioría femenino e unha corporación de mulleres maioría femeninas, pois, obviamente, dou por feito que, bueno, que vamos a votar todos a favor e bueno, implemento vos co día 8 que bueno, que ese día participemos todos nas actividades que dende a Concellería de Políticas Sociais pois estamos a desenrolar. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queredes un segundo turno, se non quenda de peche. Queredes un segundo turno? Si, entonces, un momento. Nada, solo quería volver a dicir que nos parece unha moción moi necesaria, que por suposto hai que ter sensibilidade feminista, que non depende solamente da presencia de mulleres, que evidentemente é importante, pero hai que ter tamén unha vocación feminista dentro dos partidos políticos, e iso hai que demostrarlo na práctica tamén. Quería puntualizar eso, por lo que se acaba de comentar. Tamén hai que terlo presente a hora de actuar e a hora de tomar decisións. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Grupo Socialista. Suscribo ao 100% as palabras da compañeira, pero ademais diría máis, é que non é que simplemente estemos aquí os homes e as mulleres e compartamos a situación. As mulleres, os homes temos que ser máis importantes incluso para compartir esta situación que as mulleres, porque evidentemente se facemos daño que as nosas accións moitas veces, pois os que non as compartimos temos que ser pois máis contundentes se cabe, sobre todo os que estamos representando a ciudadanía. Pero recordarlle ao Partido Popular unha cousa, é que o decía antes, é que vostedes son un grupo maioritariamente ao mellor de mulleres porque hai unha lei que así o fixo. Esa lei precisamente non é que vostedes a votaran a favor, eso tamén ten que quedar claro, non? Non, sí, bueno, así, pero é importante porque é o que dicía a compañeira, non? Entón, eu recordo aquí como Partido Popular non tiña concelleiras, ou tiña unha soa, non? Cando os demais non había esa lei, e xa tiñamos concelleiras desde facía moitos anos o Partido Socialista. Quero dicir con isto que comparto plenamente esa situación, o digo porque a veces hai cousas que a mí me descolocan un pouco do Partido Popular, por eso decía, non por outra cuestión. Eso hai que predicar co exemplo, aínda que esa lei, pois eso, como digo, se veía como unha lei que non tiña que existir, e eu creo que sí que é boa para que precisamente as mulleres participaran máis na vida pública, porque senón os homes o acaparamos todo, eso sí que é verdade. Ben, que anda para o Grupo Popular? Sí, sin entrar en moitas polémicas, é dicir, hasta onde recordo a lei exige 2 de 5, nós somos 3, é dicir que vamos máis alá, hasta onde sei, pero bueno, efectivamente non debería de existir esa lei porque a xente ten que cumplir os seus puestos por o que fai e por o que... Non, eu entendo que
a lei, quer decir, que a lei que non debería de existir, a lei non debería de existir porque as persoas tendrían que ocupar un puesto ou un número por o seu traballo, é dicir, ao mellor poderían ser as 5, as 6, as 7, as 10 ou todas mulleres, é dicir, non... E non tendría nada malo, é dicir, non sei, non tendría nada malo, é dicir, é que, pois, oye, pois ahora mismo somos 3, o sea, bueno, tampouco vou entrar en polémicas, pero, bueno, eu tamén teño dereito a que se me escoite cando estou no meu turno da palabra, non sei. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, por suposto, agradecer a todos os grupos o apoio. Penso que tamén é un recoñecemento a todo o traballo do feminismo galego. Sí que é verdade que cada vez nas manifestacións ás que teño acudido se ven moitos homes participando e, por suposto, defendendo. Eso non hai dúbida, pero todavía queda moito camiño por recorrer neste sentido. Moitas grazas a todos por apoiarnos. Moi ben, moitas grazas. Entendo, polo tanto, que queda aprobada por unanimidade a moción. Pasamos ao seguinte punto no orde do día, que é moción do Grupo Socialista instando a Xunta a non recortar o Plan Marco de mellora de camiños municipais. Señor secretario, por favor, lea os argumentos. A Comisión de Política Social, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: instar a Xunta de Galicia a non recortar o Plan Marco de mellora de camiños municipais de acceso a parcelas agrícolas para o período 2020-2021. Instar a Deputación de Ourense a que, no caso de que a Xunta de Galicia manteña o recorte, aporte aos concellos da provincia os fondos suprimidos do Plan Marco de mellora de camiños municipais de acceso a parcelas agrícolas. Dar traslado ao presente acordo a todos os concellos da comarca do Ribeiro. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, resérvanse para o Pleno, PP, Bloque Nacionalista Galego, Ribeiro Común, fica dictaminada e xeito favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Grupo Socialista. Antes de nada vou a decir unha cousa. Señor alcalde, a min hai cousas que non me gustan, o digo claramente. Eu viña hoxe en plan zen, pero, como dice outro, pero hai certas cousas que non me gustan. Si, vou explicar ahora, non se asombre. Cando vostede acaba de facer medio chascarrillo respecto á muller que está falando, cando estamos falando de outra cousa, a min non me gusta esas bromas, non me gustan, porque eu, precisamente vostede o que acaba de facer é xusto o contrario que estábamos dicindo. Non é que respetaron a muller ou un home, respetaron concelleiro ou concelleira, punto. A distinción a fai vostede, eu non a fago. E iso o teño feito noutras ocasións. Cando se acusa a un home, cando está debatindo cunha muller que é machista porque a trata ca mesma dureza ou non nun debate que a un home, pois estamos facendo o contrario. Por iso digo que hai cousas que non me gustan, con esas cousas eu non permito bromas. Eu digo porque se deixou caer así veladamente que os que estábamos falando éramos homes. Eu, en primeiro lugar, non estaba falando. Eu simplemente lle correxi unha cuestión que era sinxela. Home, se vas en primeiro, vas de segundo, pois aí cambia de que teñas 3 ou que teñas 4 ou que teñas 5. E, polo tanto, tamén digo, o Partido Popular acaba de demostrar que non cree cando a concelleira acaba de dicir que podían ser todas mulleres. Claro, pero é o que lle dicía antes, é que precisamente vostedes, non aquí solo, sino na Diputación, que tamén o vivín, non tiña ninguna. E sabe por qué? Porque vostedes non creían neso. E claro que poderían ser 11 mulleres ou 12, claro que sí, pero esa lei se fixo porque había quen impedía sistemáticamente que as mulleres chegaran a determinados postos. E iso é así. Por lo tanto, deixémolo claro. Vale, pero non quero entrar eu en polémicas, pero hai certas bromas que non me gustan, vale? E esta moción, que é o que íbamos, é o que tamén íbamos a tratar. Como dixo o secretario, para nós isto tampouco é unha broma, vale? Esta é unha mostra máis do que o Partido Popular fai con esta comunidade, con este concello e con todo en xeral, que é: eu teño asistido a un montón de reunións co tema do Plan Marco, creo que ademais temos sido leales co goberno cando se nos ten falado noutras reunións. Teño dito que ademais tratamos isto a colación de algo que trouxo Ribeiro en Común e que nós demos a nosa opinión, non? E que tiñamos que saber cales iban ser as bases e todo o demais. Bueno, cando dixemos eso, e fomos leales e falamos nos términos en que corresponde a un grupo que, como teño dito outras ocasións, sabe o que é gobernar esta casa ou outras moitas, e, polo tanto, a responsabilidade nos leva a decir esas aclaracións que fixemos con respecto ao Plan Marco, o que non sabíamos ou que non tiñamos claro nese momento, eu, polo menos,
ao mellor me esquecín, pero pode ser que fose así, pero eu creo que non, é que iba a ver a rebaixa que hai. E non só eu, hai moitos alcaldes na zona de Lugo, sin ir máis lexos, que mostraron o seu desacordo. Incluso os alcaldes do Partido Popular che mostran o seu desacordo, ademais con algo que fan moi habitualmente, non? Que che dicen, bueno, eu digo noutros foros, dío ti, porque claro, eu non o podo dicir, non vai a ser que me caiga unha colleja, falando así de modo coloquial. No, bueno, pois o que hai que decir as cousas cando hai que dicilas, que están mal e que, polo tanto, non podemos ter un rebaixe sistemático deste plan. Se sei que me van a decir que hai unha parte importante que ven dos fondos europeos e que viña dos fondos europeos. Pero eso tampouco vale, porque entón hai unha incoherencia co que eu vivín fai perto de 2 anos, que é, precisamente, houbo cambios porque permitían facerse cambios que antes este tipo de camiños eran máis estrictos nos seus plantexamentos por parte das consellerías ou da consellería, porque como os cartos viñan de Europa non se podían gastar máis que naquelo que estritamente se marcaba, como digo. Bueno, ahora parece ser que fai 2 anos pois abriu un pouco solo, as posibilidades para emprender pois en zonas urbanas que unan, pois por exemplo, 2 estradas, aínda que sexan no propio núcleo rural, e unha serie de parámetros que se mudaron. Alguén naquela reunión, non podo asegurar quen, porque estábamos todos os alcaldes naquel momento, ou se nos citara a todos os da provincia, e non sei, non podo decir se era un alcalde do Partido Popular ou do PSOE ou do BNG, agora non os recordo ben, porque houve moitas intervencións, pero si recordo perfectamente que un xa dixo algo así, como que cando abrides a man non vai a ser que ao mellor o que nos cerredes despois é o grifo. Ademais recordo perfectamente eso porque a todos nos fixo gracia. E era porque, evidentemente, como hai fondos que tiña que poñer a Xunta, bastante parte do que decían que iban a poñer, pois se iban a reducir as cantidades. E iso é o que está ocurrindo, hasta que seguramente este plan pois desapareza ou se volva a facer de outro xeito. Esperemos que o goberno que entre no goberno de Galicia cambie estas situacións, porque a verdade é que se ten que haber unha discriminación positiva, ten que ser hacia o rural. Pero se ademais de ter esa discriminación positiva, alguén yo apuntaba tamén algunha vez, se alguén lle ten que ter unha discriminación positiva con estes cartos que veñen da Xunta, pois seremos Lugo xa menos que Ourense, por desgracia para nós, pero algunhas provincias máis que outras. Entón, nós non podemos entender como se sigue rebaixando as axudas que temos os concellos. Dentro de pouco, prácticamente da Xunta, claro, os de concurrencia competitiva non lle tocan aqueles concellos que non son da mesma cor. Os que non son de concurrencia competitiva os rebaixamos sistemáticamente para que? Para subir os orzamentos dos que se van por concurrencia competitiva ou por convenios ou por algo similar para darllos aos que lle convén. Entón, ao final, estamos asfixiando os concellos naquelas cousas que eran iguales para todos. Digo isto porque, claro, estas en teoría, digo iguales, explícome, aínda que despois o reparto fose diferente porque eu nunca entendí moi ben os criterios, o recoñezo, por moito que o explicaran moitas veces, nunca os entendín. Falaban de dispersión, de non sei que, de metros cuadrados, te encontrabas con que había concellos moi similares a Ribadavia que recibían casi o doble que a ti, e cousas que sempre chamaban a atención, nunca o entendí. Pero dentro deso, pois como digo, tiña que ser unha fonte de axuda para os concellos. E máis, se pelexou moitas veces, porque eso tamén o podo dicir, para que puderan invertirse en moitas outras cuestións, porque era o pouco que recibíamos máis ou menos todos, con criterios obxectivos por parte da Xunta. E resulta que cada ano temos menos,
e vai chegar un momento que apenas teñamos recursos deste tipo. E, polo tanto, nós o que manifestamos aquí, ademais, mañá o debatiremos tamén, é unha cousa ben sinxela, que hai outra pata, que sempre teño dito tamén, que é a que ten que velar por os concellos da nosa provincia, que se isto non se solventa, pois que a propia Diputación se faga cargo desa partida que nos levan, como mínimo, que nos levan, que nos minoran este ano, e que ya restaure os concellos, porque a verdade é que nos venres de gratitude que hai naquela Diputación, pois os cartos que se reparten son infinitos, e polo tanto non creo que sexa ningún problema, porque ademais ali alardeamos de aforrar 25-26 millóns de euros cada ano, bueno, como se foran para nós un céntimo. Polo tanto, eu creo que se pode abordar isto, e por iso traemos esta moción, que xa digo, mañá levaremos tamén á Diputación, porque entendemos que hai dúas vías de facelo, e se ainda encima está aprobada por os concellos, pois moito mellor. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o grupo do Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois o grupo do BNG vai a apoiar tamén esta moción. Non estamos tampouco a favor a que se recorte neste plan marco, que efectivamente mellora os camiños municipais, que tamén son importantes porque pois, a xente pode acceder a través deles coa súa maquinaria e para desenvolver mellor o seu traballo. Temos un conselleiro de medio rural bastante ausente, porque fai pouco veu a Ourense, dixo que viña a Ourense porque era a provincia que máis o precisaba. Coincidimos en que Ourense é a provincia que máis o precisa esta axuda, pero pois que se vexa, que non sea simplemente vender fume, vender propaganda, porque estamos vendo que no único que realmente pois nos podía haber apoiado, podía haber pois que se baixa este importe, que se recorta, entón a legislatura do rural que se anunciaba, eu penso que non se está cumprindo. Entonces tamén, como sempre, instamos ao Concello de Ribadavia a apoiar estas iniciativas. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Ben, grazas. Ben, estou moi de acordo co que dixo o portavoz do PSOE no seu comezo, e explico os meus marmullos a que viñan. Desde logo me pareceu, sei que sin ápice de mala intención, seino, pero non me pareceu de recibo a intervención da portavoz do Partido Popular ou do Goberno, como lle queiramos chamar, porque me daba a sensación de que se estaba banalizando un pouco cunha moción que para nós é importante, a que trouxo o BNG, non só para apoiar o 8 de marzo, sino polo que implica a situación actual de desigualdade nas novas xeracións, que se palpa incluso máis que na nosa, ou que en outras, moito, e do moito que hai que traballar, non? Me parece un pouco banalizar. E o de presumir, porque non deixa de ser presumir, de que hai máis mulleres no PP que noutros grupos. Isto é o que eu estaba comentando cos meus compañeiros, non quería interrumpir, pero non nos parece tampouco de recibo, entre outras cousas, porque moitas candidaturas levábamos, apostábamos polo 50% de xénero, de incluso en listas cremalleras, e xusto o Partido Popular, que non o fixo, este aquí a presumir. O decía nese sentido. E sei, ademais, o volvo a decir, quitándolle carga de cuestión, a que non o fixo seguramente, confío en que non, con mala intención, pero me indignou nese momento, sobre todo porque xustamente, se falamos de siglas e se falamos de preocupación do PP respecto aos grupos de esquerda, eu creo que o PP debería preocuparse polos seus aliados, polos que apoian os seus gobernos na extrema dereita, que nos quere levar outra vez á Idade Media ou á Tapuerca, non? Se debería preocupar por os seus socios e non por Ribeiro en Común neste caso. O decía nese sentido, e insisto, sei que seguramente, con toda a seguridade, sin mala intención o dixo, pero a mí me sentou mal. Respecto á moción que o PSOE trae aquí, a nos parece moi positiva, moi xusta, e vamos a votar a favor.
fundamentalmente por dúas cuestións. Primeiro, porque o noso grupo defende un modelo de subvención, un modelo de axuda baseado na igualdade, baseado na concorrencia competitiva e non nos convenios bilaterais, non? Como moi ben dixo Ignacio Gómez, ao que tan mal acostumados nos ten o señor Baltar e a administración que dirixe da mau de Jácome. E nese sentido, nós creemos que a Xunta debería na liña que a punto 1 non recortar o plan marco. E segundo, pola situación na que se atopa moitos dos nosos camiños, non? Dos camiños rurais. É certo que tanto na anterior como nesta se sigue traballando en cuestións, pero hai moito aínda que mellorar e desde logo se hai recorte nestes axudas ou colaboracións de outras administracións, os concellos que ao final son os que se teñen que ocupar de todo e moitas veces con poucos recursos, desde logo a nós eses convenios bilaterais que é xogar co diñeiro e co acceso á igualdade dos recursos por parte das administracións, non estamos de acordo. Nese sentido, nos parece unha boa moción e votaremos a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, somos conscientes de que efectivamente hubo un descenso na cuantía destas axudas, pero bueno, tamén é certo que se miramos desde unha perspectiva xeral, en outros anos quedaban unha partida de varios millóns de euros sin executar, e bueno, tendo en conta os principios de eficiencia das administracións públicas, en este caso decidiuse disminuir as achegas, pero bueno, en todo caso, nos comprometémonos a paliar esa diminución na cuantía e intentaremos traballar para que o Concello de Ribadavia non se sinta perxudicado. Seguiremos traballando para intentar implementar estas medidas tan necesarias para o medio rural, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do... Non sei se credes unha segunda quenda. Sí, non. Pois quenda de peche para o Grupo Socialista. Bueno, preocupado, a min non me deixa a intervención da concelleira, da portavoz do goberno, porque afecta o Concello de Ribadavia, e cando dice que non se vai minorar esa cuantía, ou así o entendín eu, e polo tanto o Concello vai a facer o posible, eu entendo xa por onde pode vir. O que me quedarei preocupado mañá como deputado, porque, claro, dependerá da cor que teña este Concello no seu momento, digo, porque xa sabemos todos de onde van a vir esas axudas relativas. Espero que mañá as axudas sexan para todos os concellos, na miña calidade naquel momento de deputado de toda a provincia, non de concelleiro. Pero como concelleiro me quedo tranquilo, porque esperemos que tamén sexa así. E nada máis, eu entendo que o que dice a portavoz do goberno está ben, que unha minoración das cuantías e que non se debe producir. Espero que os feitos se traduzan en realidades. Digo isto porque hai unha intervención que si que non comparto, que é que no rural non se está facendo o mesmo, nin moitísimo menos. Hai unha acta neste Concello, ten que estar, eu non sei se no mes de setembro, na que o señor alcalde viña a decir que, porque o Grupo Socialista lle reivindicaba que onde estaba o plan de obras da Diputación no rural, e que era curioso que o alcalde, que ademais pertenece ao Partido Popular, que está na Xunta de Goberno da Diputación, pois que a propia Diputación non houbera pisado o chan deste Concello para facer ningún camiño do rural como se facía anteriormente. Bueno, recordo, ten que estar nunha acta, señor alcalde, falo de memoria. Vostede naquel momento nos dixo que en breve que iban a empezar, no mes de outubro. Bueno, xa, bueno, estaban medindo que iban a empezar e que tal. Vemos que non é así. Por iso digo que esperemos que a hora que ven o bo tempo, é a donde iba a miña reflexión, a hora que ven o bo tempo, primeiro, sexamos os primeiros en que temos aquí as brigadas de obras da Diputación,
como acontecía anteriormente, que non ten por que ser diferente, e que se empecen a reparar eses camiños, e que ademais, por culpa de este ano foi tamén duro, pois hai moitos que se repararon no seu momento que están en malas condicións, e vostedes o saben tamén ou mellor que a min, porque tamén agora no goberno o ven. En ese sentido, pois que esperemos que sexa así e que tamén podamos paliar pois o descenso que vamos a ter nesta subvención. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. 8 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego a prol da implantación do ciclo medio en comercialización de produtos alimentarios no IES Ribeiro. Señor secretario, por favor, lea. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte dictame. Instar a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a implantar para o vindeiro curso 2020-2021 no IES Ribeiro o ciclo de comercialización de produtos alimentarios. Segundo, trasladar este acordo aos demais concellos da comarca do Ribeiro, a Deputación Provincial de Ourense e a Consellería de Educación. Sometida a votación a proposta coa engádega formulada polo Grupo Municipal do PSOE de engadir no segundo punto e a Consellería de Educación, obterse o seguinte resultado. Votos a prol, PSOE, BNG, Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno Partido Popular. Fica dictaminada e xeito favorable. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois o Grupo do BNG trae esta moción a pleno porque parecenos que é importante, en lugar de recortar en educación, pois fomentar a implantación de novos ciclos. Xa se pedira algún outro por parte de outro grupo. Este é un grado medio de FP que está pendiente de definir todavía donde se poda implantar e nos, por tanto, dentro do BNG propomos a este grupo municipal pois que se dirixa á Consellería para demandar a súa implantación no IES Ribeiro. Parecenos importante este ciclo porque a hora de elaborar un produto pois tamén é moi importante despois sabelo comercializar. Xa sabemos que temos grandes viños, temos grandes produtos, pero a hora de ter detrás unha persoa que sepa vender ese produto e sacarlle un bo partido, pois é moi importante. Tamén suporía, pois, xa que, como sabemos, vai haber uns arranxos no Abrente, pois sacarlle máis partido a este centro e fomentar pois que a xente que queira se poida quedar aquí e ter varias opcións, non só unha. Xa se implantou no curso 2002-2013 pois o ciclo medio de aceites e de viños, que está bastante implantado, bastante implantado, non quero dicir que está bastante con xente que está facendo ese ciclo. No 2017 pois o ciclo superior de viticultura estáse vendo que se consolidaron. Pois agora pedimos por que non traer un ciclo máis e seguir fomentando, como decimos, pois a educación e non os recortes da mesma. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Ben, a nos parece unha moi boa iniciativa que traio xa que o BNG, nos parece positiva, nos parece que suma, e xustamente o argumento principal é ise, non? Sin que ninguén reclamara tampouco esas partidas enormes da Xunta, cando en Ribadavia hai moitísimas necesidades, destinalas ao Instituto Abrente, ahora polo menos aproveitalo, non? E nese sentido creo que sería bo para Ribadavia, para a comarca, e por suposto vamos a votar a favor. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Vale, pois moi ben. A nós tamén nos parece unha moi boa proposta por parte do BNG. Entendemos, como non podía ser de outra forma, que todo o que sexa aumentar a oferta educativa e neste caso, ademais, creo que complementando a xa existente que do ciclo superior de viños e aceites e do ciclo medio que se ven desenvolvendo, e que todos, ou a maioría dos grupos, dunha outra maneira, pois xa presentamos propostas ao respecto no seu momento, pois me parece unha moi boa idea este ciclo medio, e ojalá se poida
consolidar e despois podamos chegar a un ciclo superior tamén nesta moción presentada polo BNG. O noso voto é favorable. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Municipal do Partido Popular? A nos tamén nos parece unha boa iniciativa e, dende logo, sería unha boa noticia que se implementase este ciclo nunha comunidade, nunha comarca como a nosa, donde a agricultura e, sobre todo, a viticultura teñen un papel destacado. Eso vendría sumado aos actuales ciclos, incluso o de inglés. Bueno, sería unha boa maneira de darlle máis contido ao edificio e a oferta educativa, e incluso non só para a xente de aquí, sino que bueno, sería tamén unha posibilidade de que outros rapaces, estudantes de outros sitios que veñan aquí a estudalo, o que faría un posible movimento de estudiantes e que, bueno, que posiblemente se puedan quedar aquí a vivir. Co que nós, pola nosa parte, aparte de votar a favor, vamos a traballar e facer todo o posible para que poida vir para aquí. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queredes unha segunda quenda, senón quenda de peche para o Bloque Nacionalista Galego. Nada, moitas grazas a todos os grupos polo seu apoio e oxalá se poida facer posible e que veña realmente este ciclo. Moitas gracias. Moi ben, pois aprobamos a moción por unanimidade tamén. Pasamos aos puntos 9 e 10, creo que xa se falarán nas comisións da posibilidade de debatilos de xeito conxunto e facemos despois a votación por separado. Entón debatimos agora os puntos 9 e 10, moción do BNG pola mellora das instalacións no CEI de Ribadavia e a súa continuidade de Alameda, e o punto 10, moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia apoie unha educación pública de calidade e rexeita as ratios da Xunta que impoñen o peche do Colexio de Alameda. Señor Secretario, por favor. A Comisión de Cultura, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: demandar á Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a que acometa unha reforma ás instalacións escolares de Alameda para que se poida continuar impartindo docencia nas condicións apropiadas que se exixen para calquera centro educativo, biblioteca, aulas de música e idiomas de reforzo. Así mesmo que se dispoña na Alameda do profesorado auxiliar propio das ensinanzas de infantil, pedagogía terapéutica, audición e linguaxe. Demandar á Consellería de Educación que teña en conta a realidade do CEIP de Ribadavia como ente educativo con 2 colexios, concentración en Alameda, na súa chega a gastos de funcionamento do centro para que deste xeito o centro non padeza a actual precariedade de recursos. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, BNG, Ribeiro en Común, reservas para o Pleno PP, fica dictaminada de xeito favorable. A Comisión de Cultura, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia apoie unha educación pública de calidade, rexeite as ratios da Xunta que impoñen o peche do Colexio de Alameda e apoie e se involucre na defensa do edificio municipal de Alameda como centro educativo para a etapa de infantil. Que o Concello de Ribadavia lle reclame a Xunta de Galicia que tome medidas para que o Colexio de Alameda non se peche e o compromiso de reforma e melloras en dito edificio xunto con outras administracións. Que o Concello de Ribadavia traslade estes acordos á Consellería de Educación da Xunta de Galicia e a Centro CIT Ribadavia para que desde a Xunta se involucren na reforma do edificio e se comprometan en parar esta medida de peche do Colexio de Alameda. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, BNG, Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno PP, fica dictaminada de xeito favorable. En este caso, quenda para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Ben, moitas gracias. Evidentemente, unha vez máis, 2 grupos, a veces en ocasións 3, defendendo o público, neste caso a ensinanza pública, como xa dixemos outro día. Ben, é verdade que se nos convidou por parte da dirección do centro, como xa se falou en comisións, ali se nos explicou que era unha decisión do centro que a min, sinceramente, a min sorprendeume. E se nos explicou que realmente non era viable manter aberto o Colexio na Alameda. Evidentemente, claro, non é viable porque este centro tamén está recibindo menos cartos porque se trasladou a eso que antes estaba aí, ao IES Ribeiro. Entonces, isto é, como dixen ali xa naquela reunión, é unha crónica dunha morte anunciada. Vemos progresivamente o desmantelamento
deste colexo. Primeiro trasladáronse xa algunhas aulas de infantil a concentración, despois, efectivamente, da concentración trasladáronse os alumnos da ESO, que foi un traslado que eu vivín de primeira mão, foi un traslado bastante conflictivo cando se fixo, con moitos problemas, tanto para profesores como para os alumnos. Entón, estamos vendo que dentro do goberno se nos dixo en comisións que non é un peche, que é un traslado. É un peche, porque ali non van deixar os nenos encerrados, nin os mestres, verdad? Evidentemente, ese edificio vai a seguir estando aí. Cal foi o problema? Que no seu momento non se entendeu as demandas que incluso se fixo por a comunidade educativa, por a AMPA e por moitas, de que ese edificio estaba nunhas condicións precarias. Entonces, se houbera atendido esas necesidades, pois evidentemente agora non estaría pasando. Claro que é un peche, claro, o traslado vaise facer, pero dentro de pouco tamén se pecharán os cracks e se trasladarán, evidentemente, porque non se van deixar os nenos nin os mestres aí. E dentro de pouco tamén se pechará outro colexo, nos trasladarán a Ourense e seguiremos así. Entonces, evidentemente, o BNG, xa o dixo en comisións, vai defender que se mellore as instalacións do CEIP de Ribadavia e a súa continuidade da Alameda. Non sabemos tampouco, porque non nos reunimos, se a AMPA se reuniu, cal é a súa opinión, porque a dos pais tamén é importante, evidentemente, pero nos decidimos presentar esta moción e defender a continuidade do CEIP de Alameda e tamén así o fixemos e trasladamos á dirección do centro unha carta dicindo que íbamos a presentar esta moción e cal eran os nosos motivos para presentala. Entonces, tamén con isto, evidentemente, se está perdendo persoal docente, as ratios de alumnado por aula van chegar a moitas veces os máximos legais, unha maior carga para o Concello, porque o Concello vai ter que facer cargo do arranxo dese edificio, que precisa arranxo para o que sea. Non sei, xa me chegaron rumores, que de momento non quero decir, porque me chegaron rumores de que xa estaba prometido ese edificio. Entonces, de momento non quero entrar nesas historias, porque veño a defender esta moción, igual que a defenderá Ribeiro en Común. Evidentemente, xa non vamos a poder contar con outras administracións como a Consellería de Educación para poder arranxalas, porque se pecha, pois é o que vai pasar. Entonces, como sempre digo, demandamos da Consellería que acometa esas reformas e que teña en conta a realidade do CEIP Ribadavia como este ente educativo que ten dous colexos, para que realmente a chega de gastos pois sexa en función deses dous centros que agora mesmo teñen. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común? Ben, moitas grazas. Para o noso grupo, evidentemente, suscribimos a maioría da exposición e a totalidade dos puntos que tamén propón o BNG, a suscribimos. E para nós, isto non deixa de ser un debate alrededor dun modelo de educación. Isto é o que hai. O que aflora desta cuestión, desta problemática puntual, para nós moi grave, así o expresamos, sin andarnos tampouco polas ramas, nin entrar na diplomacia de palabras ocas, na reunión a que nos convidou o director, porque hai momentos onde a diplomacia hai que deixala na casa. Co público non hai diplomacia, ou se defende ou se perde. E nós isto temos clarísimo, e por iso tamén teremos aquí a moción. Para nós, esta é unha cuestión de debate dun modelo educacional. Que tipo de sistema público de educación queremos para os nosos fillos e as nosas fillas? Para toda a ciudadanía. Como motor de cambio, motor de progreso, motor de mellora social, de trasvase de clases sociais, de mellora de clases sociais. Ou de estancamento, de etiquetas, de guetización de algúns segmentos sociais. Esta é a cuestión. Cando no seu día, nos anos 80, estamos vendo como xente de clase obreira chega
a ser enseñeiro, a ser catedrático, a ser dirixente, a ser incluso presidentes de goberno, bueno, evidentemente, isto todo hai que traballarlo antes, non aparece porque sí, e senón temos a Estados Unidos para velo, donde hai exemplos contados de clase traballadora que chega arriba, e senón se ten que hipotecar, vender un fígado ou buscarse a puta vida, pero é imposible que chegue á universidade e a medrar socialmente. Esta é a cuestión. E desculpar as palabras, pero para min isto xa non é negociable. Isto hai que defendelo sí ou sí. E vou a matizar para que se me entenda e sin que se me acuse de alguna maneira, disparar a que non debo. Vamos por partes. Primeiro, como ben dixo a compañera Maite, a non se nos convoca a unha reunión donde xa estaba unha decisión tomada. Co cal íbamos ali de meros ointes. Todos. De meros ointes. De feitos consumados. A nos isto xa non nos parece de recibo. Vale? Por moito que o director e a equipa técnica directiva teñan esa potestade, a nos non nos parece de recibo. E volvo a decir que eu non me vou andar con diplomacias, eu vou a decir as cousas como estou vendo as cousas, vale? Porque creo que é un tema demasiado grave. E non é unha cuestión de buscar votos ou de buscar favores ou de quedar ben con algunhas nais. Tampouco vou ir por aí, Este é un modelo, opine o que opine a maioría de nais ou a minoría de nais, este é un modelo que Reviron Común defende. Vale? E, evidentemente, non se pode buscar culpables gratuitamente. Primeiro. Segundo, feitos consumados cos grupos municipais, pero feitos consumados coas nais tamén. As nais ali se atoparon cunha decisión de equipa técnica. Non se lles consultou previamente. Hai que reconocer que hai unha parte que está a favor. Hai que reconocelo. Co cal eu creo que para min, e o digo aquí públicamente, a ver se o fan outros, para min é unha decepción que parte da sociedade non sea consciente do que estamos na realidade a debatir. Porque eu podo entender que sexa máis cómodo que se traslade a algúns fillos. Eu eso o entendo e o respeto. Incluso sería favorable a que as nais que queiran levar os seus fillos abaixo, axudarlle desde aquí e apoyalas para que o fagan, porque é a súa vontade. Nós non nos podemos opoñer. Pero o que non podemos impoñerlle a outras nais e a outros fillos que non se queren ir. Esta é a cuestión. Mentras, moitos que estamos aquí e moitos que están na rúa optan xustamente polo modelo que defenden os CRA, os colexios rurais, donde xusto é o modelo antagónico do que aquí nos están a propoñer. Como é posible? Entón, isto, cando Reviron Común dice que este é un modelo sobre o sistema educativo, é que é un modelo sobre o sistema educativo. Non podemos entrar na hipocresía de levar aos nosos fillos ou de querer leválos aos CRA, mentras ao final, ao Colexio da Alameda, que podía camiñar cara a un modelo CRA, non se opta por eso. Non se opta tan siquera o ano pasado por subir a comida, de mobilizar e mover a comida e non os nenos, e se opta agora este curso por mover os nenos. É o mundo ao revés. Cando hai máis que espacio necesario, pero claro, hai que buscar as cousas pouco a pouco. As transicións, en España sabémoslo ben, no 78, funcionan moi ben. As cousas pouco a pouco. Entón, nos venden como un favor levar os nenos ao colexio en bus para ir comer, para que vexan o maravilloso que é aquelo, verdad? E xa de repaso, despois que se queden ali, para que van a subir, se é un trastorno. Pero non, Reviron Común non está por ese modelo. Non está por ese modelo. Nós temos unhas ratios en Galicia de 25 alumnos por profesor, por maestra. Non estamos a favor disto. Esa cuestión non a vamos a resolver aquí, é certo, e é xusto recoñecelo. Pero tamén é xusto decilo. Non estamos polo modelo que agora mesmo está defendendo a Xunta de Galicia e a Consellería de Educación. Non estamos. Son eleccións o 5 de abril. Tamén nos xogamos o 5 de abril estas cuestións, Tamén nos xogamos estas cuestións. Quero que quede claro. Porque moitas veces decimos, non sei para que vai a votar, son todos iguais. Pois non, aquí se demostra que non somos todos iguais. E desde logo, para nós, camiñar cara a un modelo de aminorar as ratios, reducilas, ou mantelas, pero desde logo aumentar o profesorado, que tamén pode ser. E xa non vou entrar en outros debates respecto ao número de profesorado que existe nese colexio.
Eso mellor yo deixo para os que estén negociando, que si é que están, que o deberían de ter feito, ou facelo algunha vez, con inspección e coa Consellería de Educación. Ao que vou, nós, o único que estamos a pedir é que o Concello intercese nesta cuestión, que se molle, que dé igual se foi o director quen o propuxo, ou a equipa técnica directiva quen o propuxo, se a Xunta non sabían nada. Nós sabemos que este rumor se existía no curso pasado. Cando se estaba dicindo o curso pasado, isto o sabemos porque nós nos reunimos con parte da AMPA, falamos con outras nais, tamén coas que non están a favor dese traslado, e nos trasladan, co ano pasado se falaba da posibilidade de melloras no centro, se gastaron 20.000 euros públicos da Xunta de Galicia no valado aquel tan bonito de Cores, o ano pasado. Se falaba de crear unha aula, unha biblioteca, unha aula de audiovisuais, a posibilidade dun comedor, a posibilidade de humanizar e adecentar o patio, o muro, non sei que, non sei canto. Todo isto está moi ben. Pero claro, se existía o ruxe, como moi ben dixo Maite, de que había algunha asociación que se estaba casi como medindo as portas a ver se lle entraba o que eles querían meter ali. Entonces aquí algo, no relato que se nos está a contar aos grupos e as nais e pais, a veces hai certas contradicións que haberá que aclarar e que seguramente, cando xa sea tarde, por desgracia, o mellor se aclara. Pero nós non queremos entrar na culpabilización de ninguén, nin de quen tomou a decisión, nin de quen goberna este Concello, nin de incluso quen ten capacidade real, que é a Xunta de Galicia. Non queremos entrar nesa cuestión. Non vimos aquí a confrontar partidariamente cunha cuestión que eu creo que deberíamos defender todos os grupos. Nos o que pedimos é eso, instar a Xunta, que quen pode, a que intermedie, que pare, que abra unha vía de comunicación co centro, cas nais, cos pais, coa AMPA, cos maestros. Todos nos facemos cargo da opinión de moitos maestros, da directiva e de outras nais. Pero tamén existe esa maioría ou minoría silenciosa que ten dereito a opinar. Cando o PP en Murcia fala do PIN parental para cousas retrógradas e de volver á idade media, a mí me gustaría que tamén opinaran os pais e as nais sobre este modelo educativo. Cando Núñez Feijóo quería de coartada a nais e pais e facía aquela pseudoconsulta para eliminar o galego das aulas, hombre, eu creo que isto sí que é importante consultar a nais e pais. Entonces, máis alá, eu esas consultas sin coartadas e sin o temor a falar en público, que a veces a moita xente lle costa, porque non todos e todas son políticos, bueno, eu creo que habería que facelo antes de tomar esta medida drástica. E iso é o que expresou este portavoz naquela asamblea. Cando lle preguntou o director si se tomaran medidas ou se estudiaran, cando menos, medidas antes que esta medida drástica que xa se nos impoñía. Bueno, en definitiva, a mí me gustaría que hoxe daqui saíra unanimidade deste pleno na defensa dos 3 puntos e tamén dos de BNG, que eu creo que son asumibles por todos, eu creo, porque son acordos, eu creo que bastante obxectivos, e fóramos quen, ou polo menos intentáramos mostrar esa unidade como pobo, como veciños, como representantes veciñais, en defensa do que eu creo que é o máis importante, que é o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Por ahora nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Ve por diante que algunhas cousas que vou decir xa yo dixen aos meus compañeiros para que tamén quede claro que é un sentir do grupo, non é un sentir meu. Aínda que evidentemente eu son o que estaba detrás e tiña a cabeza visible do goberno anterior e polo tanto vou facer algunhas reflexións e vou decir, como se apuntou por aquí por algún grupo, as cousas ben claras. Algunha nai que saliu daquela reunión me dixo claramente, algunha ese mesmo día, pero outras
bueno, unhas as coñecemos máis, a que temos pois amigos comuns todos aquí e persoas que coñecemos, non? E algunha me dixo: líbreme Deus de que ti foras o alcalde que pecha o colexio de Alameda. Eu digo isto porque é unha realidade tan clara como que fai 2 anos pechar o colexio de Alameda comigo de alcalde era o fin do mundo. E iso, os que estaban ao meu carón o saben. As mismas nais ou algunhas que outro día se manifestaban legítimamente, porque unas ideoloxías que ten cada un e nas defensas que fan dos gobernos e de quen lle convén en cada momento, non entro, a respeto. Pero claro, que ao mellor estén máis informadas para intentar que aquelas persoas que non son capaces, como apuntaba o portavoz de Ribeiro en Común, ou se sintan xa coaccionadas, e o vou dicir claramente, é que era unha coacción decir o contrario. Era así, porque claro, se a ti che poñen que este edificio vai a caer, está a punto de derrubar, que é un peligro de ter os teus fillos nun colexio, cando, hasta como dice algún, que o manifestou ali algún pai, home, nin sería aquelo Bosnia facía 2 meses, nin agora será o contrario. Claro, fai 2 anos aquí, apuntaba algún grupo, se viñeron aquí con reformas, con cuestións que viñan relativas á seguridade e todo o demais, é que era inviable pechar aquel colexio, vamos, baixo ningún concepto. O sea, me hubieran tirado, que eu era o alcalde, a Plaza Maior. Así de claro, digo. Home, que sorte teñen algúns de que chegan a unha reunión e resulta que todo está falado. Eso apuntaba Ribeiro en Común. E eu digo mesmo, e o BNG tamén. Home, eu xa o digo moitas veces, algún compañeiro e compañeira xa hasta me berran de forma cariñosa, por eso digo, eu xa son moi maior nesto para facer certas cousas ou querer en certas cousas. Ao mellor algún sí. Home, que a Consellería de Educación non sabía nada desto, vamos, yo poden contar a Bob Esponja, que é o que ve meu fillo, e ainda o sigue vendo. Pero a min, por favor, lle que o alcalde, si non sabía nada, como lle dixen naquela reunión, porque lle dixen a cara, home, é para que proteste enérxicamente. Porque, vamos, imagínese vostede, señor alcalde, que chega ali e ten unha revolución daquelas nais tremenda. E vostede dice, ou hubiera dito que non sabía nada. Home, sería cando menos para min como alcalde vergoñento. Porque a min, se non é a consellería, ten que ser o director ou quen sexa como alcalde, se me chaman a reunión ou dixen ali, para tomar unha decisión de unha envergadura importante para este pobo, pois que este informado. E non me creo nada, pero non me creo nada, que a Consellería non sepa desto. O que pasa que hai unha cousa, que é moi fácil de explicar, e é que isto é mellor explicar aos que están escoitando. Que acontece? Estas cousas son moi sinxelas. Xogamos con pechar servicios e vemos a demanda que pode haber, ou mellor dito, a reivindicación, ou, como lle expliquei ao Alias Nais, cando preguntaron, home, e se protestamos vai pasar algo? Porque se non se vai a solucionar nada, home, a min, como decía Ribeiro en Común, tamén me resultou decepcionante. Non, si queredes, e ademais nestes momentos, se non queredes que se peche este colexio, non se pecha. O día seguinte sale o alcalde a decir que non se pecha. Claro, pero o alcalde, si ve que non hai esa reivindicación por parte de algunhas que estaban ali, de algunhas, e que parece que maioritariamente é así, pois evidentemente o alcalde se deixa facer. Claro, e así non molesta aos seus colegas de partido. E esta é a realidade, porque vostede ali non manifestou nada, señor alcalde. E iso é algo que a min, como alcalde que fun, me molesta. Un alcalde ten que ter opinión. Vostede xa non é o portavoz da oposición que está aquí e que cala para que as hostias, falando claro, se as leva o alcalde. Claro, daquel momento. Non, vostede ora é o alcalde, vostede ten que manifestar e ten que dicir rotundamente o que pensa. Independientemente que despois, maioritariamente a sociedade, pois lle diga que pensa outra cousa. Pero vostede, como servidor público, ten que dicir que non se pode pechar un colexio, que é o que dixemos os demais. Claro,
ademais vostede, que precisamente sabe, é moito mellor que a min o que significa pechar un colexio. E vostedes outro día que eu non estaba, que me apuntou a miña compañeira e o meu compañeiro, dixeron que non se trataba dun peche, que se trataba dun traslado. Home, pasamos de Bob Esponja a Calamardo, porque que pasa? Que se se peche eso, pensa alguén que van volver a abrir. Home, por favor, sexamos serios. Entón, a min eso me molesta a forma. O fondo, por suposto, pero a forma creo que é lamentable para os concelleiros e concelleiras que estamos aquí, porque parecíamos ali, non sei, convidados a unha encerrona, o digo claramente, na que, se decimos unha cousa, se nos botan, falando claro, algúns ao pellejo, que nos teñen ganas por outras situacións. Por lo menos a min personalmente se viu claramente. Claro, e vimos aquí defendendo que fai 2 anos non defendíamos. Porque algunhas nais das que estaban ali, e eu digo claramente, estaban aquí para decirme que ese colexio non se tiña que pechar. Pasa que eu non vou entrar en polémicas diante de nadie, porque claro, ao final, pues, bueno, xa sabemos que eu son o máis malo deste povo. Pero a realidade da situación é esa. Esa é a realidade, que non se podía pechar ese colexio, vamos, porque levo ali o meu fillo, me queda moi ben. Estamos de acordo. Se é un colexio que é emblemático neste povo, home, o argumento de que está moi mal é falso. É falso. O colexio ten deficiencias? Sí. Pero o colexio se mellorou? Moitísimo. Home, o apuntaban por aquí. Pero non só fora, dentro. Eu ali escoitei cousas como: home, é que o meu fillo se molla se está no patio. Bueno, pois é que aí temos un patio que non se molla. É que a veces hai que escoitar cada cousa que eu respeto, pero que non as comparto. Entón, intentar levarnos aos demais a unha historia que non é verdade, pois non. Entón, volvo a incidir que a sociedade traga por eso, maioritariamente. Claro, traga porque se lle puxo o demo. Eu ali estaba asombrado. Eu pensei que estaban falando de outro colexio, sinceramente. Porque, mire, que aí hai deficiencias, claro, a accesibilidade é unha. Pero igual que hai, que apuntaba Ribeiro en Común, que o hai nalgún crat deste concello. Non por eso é mala educación, ao revés, os levan os pais e as nais, porque moitos deste concello os levaron porque hai unhos ratios de xente menos importante e decían, ademais, con bo criterio, que a educación era máis personal para os nenos e que era moito mellor. Pois debemos camiñar hacia ese modelo. Claro que 25 nenos por 25 nenos por aula, que eu ali non daba crédito. Claro, se seguimos cos ratios de fai 100 anos, eu dixen ali, claro, chegará un momento que non teñamos nin 10. Pero iso que significa? Que cerramos todo o que teñamos que cerrar? A verdade é que é sorprendente. Por iso digo que a min non me gusta nada que se peche un colexio. E ademais con argumentos falsos e con cousas peligrosas, que tamén apuntei aí. Vamos a levar a nenos, eso a consellería, pero bueno, alá os pais, como algúns que hai ali, ao mellor mal informados, pero outros que defenden vehementemente a certas cousas, porque a veces os pais tamén vemos a ideoloxía solo de frente, non miramos outras cousas, non? Porque a mí hai cousas que me sorprenden. Home, levar a nenos de moi corta idade no autobús, cando os podes levar a pé, pois non é o mesmo. Non é o mesmo, porque teñen que cruzar unha serie de... porque xa sabemos onde para o autobús, xa sabemos que se mezclan cos nenos e todo demais. E agora resulta que eses argumentos que a mí me daban, non os estou inventando eu, que a mí me daban, ora non son así. Bueno, pois xa digo, cando menos é sorprendente, non? E nós non podemos defender esta situación. Mira, a mí me apuntaba algún veciño e me decía: é que cerrar un colexio tan emblemático como este é unha mala imaxe para o povo. E é verdad. É que, ademais de todo isto, é unha mala imaxe. Damos a sensación de que camiñamos a unha situación irreversible. E eu, cando dixen outro día o que dixen, é que é certo. Ese colexio tuvo menos nenos que ten hoxe. Moitos menos. E se naquel momento algúns non huberamos apostado por defendelo, huberan pechado. Naquel momento estaba o BNG tamén aquí.
e o sabe igual que a min. E, polo tanto, se fixo a aposta de seguir cos CRAR, que para nada teñen a cantidade de meniños que naquel momento para nada tiñan a cantidade de meniños que teñen hoxe. Claro, evidentemente, pois se van para un lado, van para outro, pois hai un baixón. Pero iso que significa? Que se ora pasara ao revés, mudara e melloraran aquel, tamén temos que pechar os das parroquias. E que eu detrás desto, eu digo sinceramente, non, detrás desto vai o outro, porque co mesmo argumento nos van pechar o de San Pallo en canto lle baixa a ratio, que só intentaron. E co mesmo argumento pecharemos o de Francelos, que ora está un pouco máis baixo, a mellor me equivoco, ou estaba, que o mellor o de San Cristóbal por outras situacións, que viñeron os de Beade cando pecharon o colexio de Beade. Porque é así. E moitos nenos que iban a San Cristóbal foi por eso. Entón, ao final, hai unha idea que é, e non nos engañemos. E, polo tanto, para min, cerrar servicios nunca é bo. E, home, casi 60 nenos nun colexio. Home, Ribadavia ten 5.000 e poucos habitantes. Pero, proporcionalmente, o teño dito moitas veces, non é un concello que precisamente teña unha natalidade mala. Si é verdade que acontecen outras cousas, por moitas razóns, pero non a ten mala, non a ten tan mala. Porque só hai que mirar a pirámide que hai, a poder escoller, o teño explicado noutras ocasións. Temos un problema máis no medio e, evidentemente, nas persoas maiores. Porque son os que se van traballar ou os que fallecen, evidentemente. Pero non é tan mala. Entón, estamos tirando pedras contra o noso propio tellado. Non podemos consentir como concelleiros que somos. Outra cousa que despois veñan as nais e pais, se reúnan, por certo, ainda estamos esperando que alguén nos diga onde se reuniron, cando se reuniron e con quen se reuniron, e nos digan, bueno, pois están vostedes errados e non valen para nada, nin siquiera para ser concelleiro. Bueno, pois pode ser, ao mellor é así. Pero bueno, eu, de verdade, hai certos argumentos que eu nin o meu grupo vamos a compartir. E, por tanto, eu creo que temos que seguir pelexando, pero non para decir que a boca pequena que é un traslado, e que non vai pasar nada, non, temos que pelexar para explicarlle a xente a realidade. E eu boto en falta que non se lle explique, que ao mellor o Concello faga un esforzo e se lle explique a todas as nais e pais tamén cales son as ventaxas e as desventaxas e as condicións de seguridade. Outro día, claro, cando algún me preguntaba a min, no, pero explícao todo. Non, eu non vou ser o alarmista aquí de turno de sempre, porque non é a miña responsabilidade. A responsabilidade é do alcalde. E o alcalde ten que saber tamén cales son as súas, E eu sabía as miñas, cando eu non poñía cando eu digo porque era o responsable, cando poñía o transporte para o colexio. Non o iba a facer, e sempre me neguei. Eu sigo dicindo, porque é unha responsabilidade súa. É bastante grave, por certo. Para baixar os nenos desa idade, teñen que ir todos nunhas condicións que non se están cumplindo. Por lo tanto, se queremos seguir por ese camiño e que os que teñen as competencias nos toreen e despois nos vendan a situación ao revés, bueno, alá nós como concelleiros eso non o vamos a aceptar. Eu voto de menos eso, que aparte de que nós vamos a aprobar estas mocións, que se faga, pois que se teña unhas reunións, que se fale ca xente, que se lle expliquen os pros e contras. Non solamente, e volvo a ser reiterativo, pero é que é verdad que aquilo era, bueno, pouco menos que, non sei, a fin do mundo, e non pode ser. Mira, e remato, algúns que o fixemos, non falamos de boquilla, e xa sei que me van decir que é unha cuestión ideolóxica e tal, non, para mí non é, Se quitan 2 profesores de religión que teñen aí e que non nos tiñan que ter, porque algúns non temos por que levar os nosos nenos a religión, e que ainda encima os aparten como se eles foran os que teñen que apartar, non, terán que apartar os que lle dan unha cuestión que non ven determinada na Constitución. Vale? Entón, claro, se eso se fixera de outra maneira, o problema dos profesores que decían outro día que había 2 que faltaban para controlar os nenos xa estaba evitado. E xa non había problema. Pero, bueno, aquí eu creo que se dan moitas cuestións complicadas de evaluar. E unha última cousa que vou a decir, porque creo que non vou a intervir máis nesto, e así xa remato todos os turnos a vez. Creo que hoxe estamos sendo bastante respetuosos con eles. O que decía Ribeiro en Común é algo que me preocupa porque de algún sitio sale.
de algún sitio, se nós non nos sabemos, a oposición, digo no seu conxunto, porque nesos coincidimos, aínda que nos chegaban cousas, porque precisamente algunhas asociacións andaban xa medindo os espacios, como dixo o portavoz de Ribeiro en Común. Claro, a mí me preocupa de onde salen certas informacións, mas non salen da nada, E claro, se esas asociacións, aínda encima, son asociacións vinculadas ao goberno que lle fan favores políticos cando chegan as eleccións, tampouco me gusta nada. E, dende logo, se ese colexio tamén, como se apunta aquí, ao final se ten que utilizar de outras formas, teremos que ver como e a quen lle corresponden eses espacios, non a quen xa está dicindo por aí que vai a ser para eles. Eso, dende logo, este concelleiro, mentras o sexa, non o vai a permitir. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. En este caso exercerei eu como portavoz do goberno, porque tamén como estive nesa reunión, pois creo que son a persoa máis acaída para facelo. E en primeiro lugar, dicir unha cuestión clara e rotunda e que quede perfectamente entendida por todos, que ese espacio evidentemente non está prometido nin comprometido para ninguén. Faltaría máis. Non está nin estará, e coincido plenamente en que no caso de que se produza ese traslado se lle buscará un uso racional e consensuado ese edificio. Iso téñano absolutamente por seguro, como primeira premisa e como primeiro punto a aclarar. A partir de aí, a ver, se foron falando moitas cuestións e eu botei en falta unha cousa e creo que, sinceramente, dende eu tampouco son quen para dar consellos, pero convidos a todos os grupos a que o fagan, que falen coa dirección do centro e co profesorado. Estou certo de que o director do centro, e que eu estuve falando con el permanentemente para coñecer de primeira man cales son as razóns que motivan esa decisión, e estaría encantado de que vostedes se acheguen a falar con el para que el lles explique de primeira man o mesmo que me explicou a min e o mesmo que lle explica aos pais e as nais e o mesmo que lle explica a toda a comunidade educativa. Estaría encantado de facelo, non teñen máis que dar ese paso, a chegarse ali, concertar unha reunión con el, e estou seguro que probablemente aí se darán conta, do mesmo xeito que me dou eu, das cuestións que les están planteando, e que en moitos casos contradicen a realidade actual do centro, contradice moitos dos argumentos que se puxeron aquí en riba da mesa. Por exemplo, o argumento das ratios e o argumento do peche da Xunta ou da búsqueda da Xunta de reducir os alumnos e dilos agrupando e eliminar e levar as ratios ata o máximo. Miren, na realidade actual do centro hai unha aula con 18 alumnos de 3 anos. Saben, mencionouse aquí, a ratio pode estar ata 25, vale? Hai unha aula de 3 anos, 18 alumnos. Hai dúas aulas de 4 anos con 12 alumnos cada unha. Hai dúas aulas de 5 anos con 10 alumnos cada unha. Se realmente houbera interese por levar as ratios ao máximo, non podería haber dúas aulas de 4 anos nin dúas aulas de 5 anos, porque estaría perfectamente dentro da ratio unha única aula de 4 anos e unha única aula de 5 anos. Dixérono o propio director do centro e os profesores. Hoxe en día no centro da Alameda, no edificio da Alameda, hai 3 profesores máis dos que lle corresponderían por ratio. Que iso díxolle o director ali cando estábamos todos nós. Díxolle claramente, decíanlle vostedes, se non podemos pedir máis profesores, dixeronlle literalmente, non, si temos máis profesores dos que nos corresponden por ratio. Por eso, eu creo que tamén esas cuestións hai que poñelas en riba da mesa e, en definitiva, estar tamén e prestar atención ao que nos dice o propio profesorado e a dirección do centro. E mire, nego unha cousa de que o alcalde non dixo nada naquela reunión, non. O alcalde mostrou unha opinión clarísima e dixo que era unha decisión, e repito aquí literalmente o que dixen ali, que de feito o seu compañeiro Manuel despois veu a decir algo similar, incluso dixo un pouco na liña do que acaba de mencionar o alcalde. Nos pensamos o mismo, que a decisión era unha decisión moi importante e que, polo tanto, se tiña que adoptar co máximo consenso. E que unha vez que esa decisión fora adoptada co máximo consenso, o Concello de Ribadavia se comprometía en apoiala de xeito decidido, fose a que fose. Polo tanto, que é o importante para nós? A opinión do profesorado, da dirección do centro, dos pais e das nais de Ribadavia. Eso é o importante para nós. E o demais, para nós é secundario.
todo o demais. Nos estamos aquí para cumprir cos desexos e coas necesidades dos pais e das nais de Ribadavia. Entón, se os pais e as nais de Ribadavia, coñecendo as motivacións da decisión que plantea a dirección do centro, están de acordo con ela, nos vamos a apoiala. Se non están de acordo con ela, pois nos non vamos a estar de acordo con esa decisión. Así de sinxelo. Pero por eso lles digo, porque claro, ao mellor, pareceme moi ben que se traigan as mocións ao pleno e que as debatamos, que para eso estamos, por suposto. Pero creo que tamén, dicía antes, sería de xustiza que vostedes fixeran o traballo de achegarse ata o centro, non sei se o fixeron, pero deduzo das súas palabras que ao mellor aínda non tuveron unha reunión, cada un dos grupos, personalmente coa dirección do centro. Pero bueno, é o que me dá impresión, porque entonces non corresponde e non compagina o que a min me dice a dirección do centro e os argumentos que me dá cos argumentos que empregan vostedes. Por eso digo que deduzo das súas palabras que esas reunións non se produciron. En todo caso, eu invitos a que así sexa, porque a dirección do centro díxome que están dispostos incluso a facer unha enquisa ou o que sexa por que a decisión sexa o máis consensuada posible. Non é unha decisión tomada. E eu estaba naquela reunión igual que estaban vostedes e se planteou que eles trasladaban a necesidade de levar a cabo esa medida, pero que en todo caso o someterían ao consenso da comunidade educativa, dos pais e nais. Hombre, eu estaba ali e creo que escoitaron todos vostedes, pero bueno, poden coller e falar co director, non hai ningún problema, e que el llo explique. Se non mo creen a min, pode llo explicar el. Non hai ningún... non está no uso da palabra. Gracias. Entón, gracias. Podo continuar, non? Eu presido e vostede interrumpe. Esa é a relación. Mire, ben, ben, pois como dicía, é moi importante falar coa dirección do centro e eu convido a que o fagan. Ben, continúo. Me pode percibir se quere, se non fai falta que se en silencio que vostede non me levantara. Me pode percibir, non é problema. Non é maior problema, me pode percibir que para eso temos un regulamento. Pero antes ten que apercibir, de acordo? Moi ben, pois como dicía, podemos falar coa dirección do centro, porque creo que quen pode trasladar toda a información. Mire, nos fixémolo e solicitamos un informe, se nos trasladou un informe por escrito. Eu non vou dar lectura ao informe, pero convidos a que vayan onde o director para que lle dé a lectura e si o vou a dar ao secretario para que o adxunte a acta do pleno. Pero, como dicía antes, con quen está o goberno? O goberno está coa decisión libre que tomen os pais e nais de Ribadavia, conforme a información que reciben tanto da dirección como de todo o profesorado do centro educativo. E en ese sentido, pois como nós vamos estar apoiando esa decisión que adopte a comunidade educativa, que adopten os pais e nais de Ribadavia, o noso voto nesta moción vai a ser abstención. Moitas gracias. Quenda agora para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Como comentaba o señor alcalde, tamén xa o dixen antes, nós sí que nos diriximos ao director do centro. De feito, fun eu persoalmente a entregarlle unha carta que o noso grupo fixo. Non o atopei naquele momento, deixei ali a carta porque non podía agardar e a toda agora non tuve ningunha resposta, nin da carta, nin por carta, nin me chamaron, nin me dixeron nada. Entonces, xa o comentei que o noso grupo así o fixera e xa lle manifestamos naquela carta que sí que vamos a presentar esta moción. Como estamos comentando todos os grupos, na exposición de motivos creo que todos coincidimos e tamén coincidimos na sorpresiva que foi, ao mellor este non lle foi tan sorpresiva, pero para nós sí, bueno, para min, por lo menos, foi sorpresiva que o centro dixera neste momento que era unha decisión
propia, porque cando houbera o traslado, cando se anunciara o traslado de ESO, eles sí que saliron a manifestarse para que non se producise nese momento o traslado. Cando houbo ano pasado o anuncio do peche dunha aula na Alameda, os pais e moita xente sí que se manifestou en contra dese peche. Agora está dicindo que as ratios que non se podían manter, pero cando se traslade, que se traslada, que o temos que impedir, en 2 anos non vai haber 2 aulas, en 4 e 5 anos non vai haber 2 aulas, cando se traslade en 4 e 5 anos, nin os 2 mestres máis tampouco. Entonces, os profesores, os mestres, tamén son traballadores públicos, entonces teñen a Ribadavia interésalle defender e manter estes servicios que tamén son públicos, digo eu, a comodidade de algún profesor, porque ali nesa reunión evidentemente tamén se viu que os profesores estaban tamén a favor, e moitas nais tamén, que evidentemente teñen toda a súa legitimidade en estar a favor ou en contra. Non sei se se mantivo con eles, cos pais, unha reunión anterior, ou cos mestres, ou se mantuvo posteriormente. Vostede dice que falou coa dirección, ou non sei se tamén mantivo contacto coa AMPA, se nos pode decir, porque a mí me sorprende que agora parece que todo o mundo está contento, que eso, co colexio se está caindo a cachos e vamos salvar os nosos fillos, e vámonos meter ali. A min ese colexio pareceme que eso, que necesita de unhas reformas, que o que demandamos é a súa continuidade. Os pais, pois probablemente, evidentemente, se desde o centro se lle di que, mira, o mellor para os vosos fillos e o mellor para os mestres que están ali é o traslado, pois igual hasta o acatan e o toman como bo, pero para nós non é admisible este peche nin ese arranxo desas instalacións. E por iso, o que digo, seguiremos reivindicando. Se algunha contestación nos dá Víctor Bello, que é o director pois o faremos saber, pero ata de agora non temos ningunha contestación. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Ben, antes de seguir co argumento, un recordatorio e un matiz. E o digo como portavoz dun grupo da oposición, a vostede que é alcalde e goberno, non como cidadáns e amigos que somos fora, sino como políticos e representantes de intereses como mínimo diversos. Vostede preside este pleno, pode interrumpir, pode quitarme a palabra, pode apercibirme, pero desde logo pensar por un momento que porque presida non se pode ser interrumpido porque vostede é un ser superior, creo que vai por mal camiño. Aquí non hai seres superiores, hai xente que pode presidir e hai outros que non presidimos, nada máis, e me pode interrumpir cando queira, pero a actitude de ser superior eu non o consinto. Non o consinto, e creo que non me parece de recibo. E ademais, vostede non está en posición de ter esa actitude, porque non ten maioría absoluta, e estou farto de decilo. Nós estamos dispostos a dialogar con todos os grupos, co seu grupo tamén. Digan o que digan fora na rúa. Nós nunca nos pechamos a dialogar e a chegar a acordos con vostede. O digo para recordalo. Punto 1. Punto 2. Nos viñamos aquí, e creo que na exposición inicial de Ribeiro en Común, intentámoslo cando menos, expoñer da mellor forma posible, da forma máis fácil de que todo o mundo a acollera en positivo, sin intentar atacar a ninguén. Creo que o que peor parado pudo sair foi a equipa directiva e o director, e ningún dos presentes se pudo sentir aludido en sentido negativo pola nosa intervención. Sen embargo, para a nosa sorpresa, para Ribeiro en Común, sorpresa, o alcalde no lugar de asumir un rol de defensa veciñal, de defensa dun centro educativo, de manter certa neutralidade e defender a súa posición, porque a día de hoxe aínda non sabemos cal é a súa posición. Cal é a posición? Aquí hai dúas mocións
co mesmo sentido, coa mesma vocación. O alcalde non se manifestou se está en contra do cerre do peche, porque habrá que ter unha posición como goberno. É dicir, non é só o que opina a xente. Aquí temos propostas políticas que facer, propostas e modelos educativos que facer e que defender, e o alcalde é o primeiro que debería facer. Por eso traemos esta moción. E o traemos en outro sentido máis. Vostede falou de que hai que consultalo a equipa directiva, profesorado e nais e pais. Ben, pero que pensa de máis xente? Nos que somos aquí marionetas simplemente, ou somos veletas que o que digan eses sectores aludidos, co que estou de acordo unha cousa, que hai que consultalos e que a súa posición é moi importante. Pero non é a única, e me explico, porque nós aquí somos representantes veciñais. E hai xente que ahora non leva aos fillos e as fillas ou aos sobrinhos a ese colexio, pero mellor dentro de 2 ou 3 anos, sí. Non poden opinar, acaso? Aquí os seus representantes xa están opinando, porque temos unha posición, e para iso traemos esta moción. Temos unha posición sobre ese colexio que non se peche, ou polo menos que se intente non pechar. E esa é a nosa vocación. A salida que xa pasou, e matizo, o ano pasado, foi que moita xente se buscou a súa saída para os seus fillos, levando, e así aumentaron as matrículas do CRA. Pero que non podemos facer é decir que estamos a favor do modelo CRA e despois que nos quiten isto. Ou porque as nais ou o profesorado non queira, pois nos miramos para outro lado e acatamos. Pero que clase de representantes cidadáns somos se acatamos simplemente iso? Eu faría unha consulta incluso cidadá, por que non? Temos ferramentas. Podémola facer estender ao ciclo da guardería tamén, que son público obxectivo e en breve van a participar, van a optar ao modelo infantil. Podemos buscar outros mecanismos máis amplos. Vostede o alcalde, as ideas allas estou dando eu, e son ideas en positivo. Creo que nadie se pode sentir atacado pola primeira intervención de Ribeiro en Común. Ninguén se pode sentir atacado. Por estas propostas en positivo, tampouco ninguén se pode sentir atacado. A non ser que, claro, de paso que pasa el Pisuerga por Valladolid e el Miño por Ourense, claro, pues me viene bien este argumento que expresa el director. Porque co director pouco se pode falar cando se expresou a súa vontade. Xa expresou a súa vontade. Eu non nego as ratios que hai, eu xa as coñezo esas ratios. Esas ratios son coñecidas polos pais e nais cos que eu falei. Non foi falta falar co director. O director, e eu, cando interrumpín, e aproveito para pedir disculpas, non o vou a volver a interrumpir, pero a mí non me gusta que se minta. E igual non o mentiu, porque vostede o percibiu así, non é unha mentira activa, ou unha mentira consciente. Pero, desde logo, o director dixo que será unha posición xa definitiva e que xa se comunicara polo centro, definitiva polo centro, evidentemente, e que xa se comunicara a Consellería de Educación. Se dixo ou non se dixo? O dixo o director eso ou non o dixo? Evidentemente o dixo, que foi cando algúns dixemos, bueno, entón son feitos consumados. En definitiva, aquí hai dúas opcións. Ou asumir o discurso e os argumentos do profesorado e da equipa técnica, de parte da NAIS, ou defender un modelo que camiñe por manter ese colexio. E eses centros pequenos, eses centros, de alguma maneira, que nos decíamos modelo CRA. Hai esas dúas opcións. E que se nos presente como feitos consumados, algo que sabemos perfectamente que non o é, que pode non selo, a nos non nos parece de recibo. Que se nos inde encima, que se nos acuse de que non falamos cos profesores e que prácticamente aquí non facemos o noso traballo, bueno, é dicir, había unha opción neste pleno. Asumir, creo que mocións bastante obxectivas, sin meterse en cuestións partidarias e que pretendían ou tiñan a vocación de buscar a unidade neste pleno para defender un colexio, ou buscar a gresca e menospreciar os grupos aquí que non vamos a falar co director porque o argumento que usa o director é o que ten o señor alcalde. Pois nos negamos a ese modelo de recorte, nos negamos. Serán os intereses do profesorado, insisto,
Non o discuto que sean os intereses do profesorado. Serán os intereses do día a día na xornada laboral do profesorado. Serán os intereses do director respecto aos seus recursos e as súas ratios. Son os seus intereses, non son os de Ribeiro en Común, nin son os da cidadanía que nos defendemos. Porque nós temos un modelo. Non temos por que defender os intereses de un sector, dunha parte só da comunidade educativa. E nese sentido é no que pedimos, non amparo, pero sí que o alcalde se sume á reivindicación que Ribeiro en Común aquí fai xunto co BNG para intentar todos os mecanismos, evidentemente legais e administrativos, para evitar este peche. E, por último, a comunicación é bidireccional. A comunicación sempre é bidireccional. Dous actores ou dous asentes só comunican se os dous queren, se os dous teñen vontade. Eu creo que este Concello e este alcalde, en representación de todos os concelleiros dos grupos, creo que tamén ten que dialogar coas nais e cos pais e ampliar esa consulta. Eu creo que moita máis xente aquí está representada a través dos concelleiros dos diferentes grupos que naquela asamblea. E respeto, volvo a decir, respeto a xente que quería e quere trasladar os seus fillos e as fillas ao colexio de abaixo. Respeto, aínda que non a comparta, a opinión da equipa directiva e das profesoras, que elas chegan á conclusión de que abaixo van a estar mellor, pero o Ribeiro en Común non comparte ese modelo. E o respeto, e se eles o queren facer, que o fagan. Nos consideramos que este Concello de Ribadavia debe facer todo o posible por manter aberto ese centro ou esa parte, ese edificio do Colexio CEIP de Ribadavia, e por eso traemos esta moción, e nos gustaría, e o decimos con tristeza, nos gustaría que fora unánime deste pleno o apoio destas mocións. Nos gustaría que fora unánime a defensa da alcaldía, que aínda non se mollou, e vexo que son moi, cando menos, pouco optimista de que o vai a facer. E, bueno, o digo con desencanto, porque a mí me gustaría que o alcalde de Ribadavia e o Concello saíra en defensa máis alá dos criterios que eu non os vou a discutir. Non os vou a discutir. É certo, existen criterios que van, ou mellor dito, argumentos que poidan defender o peche do Colexio de Alameda. Eu non os vou a discutir porque existen. Igual que existen argumentos para prohibir algunhas leis que puxeron o Estado español e a Galicia na vanguardia europea de dereitos e liberdades e do noso sistema educativo. Claro que hai argumentos para optar tamén pola privada, pero non o respeto, por moito que pensen algúns profesores ou algúns paisinais. Eu non os comparto, e por eso o noso grupo trae esta moción, e me gustaría que, eu creo, independentemente dos modelos, o Colexio de Alameda era un bo colexio. É certo que necesita melloras, fundamentalmente o baño. Os baños sí que é certo, é o primeiro que habría que arranxar, e outro tipo de melloras. E eu creo que sería un orzamento, francamente, non moi elevado, moito máis modesto que outros recursos que este Concello destina a cousas bastante menos importantes. E o digo porque o mellor ese argumento é certo que callou moitas veces de que estaba mal o edificio. Tamén concordo que non estaba excesivamente mal, porque parecía casi que como casi nin houbera tellado en algunhas intervencións, en eso sí que concordo, pero que tamén é certo que é moi mellorable. E no lugar de buscar melloras, no lugar de buscar políticas positivas para mellorar o edificio de cara á educación, optamos por darlle a extrema opción e, bueno, aquí non se pode facer nada. Nos resistimos, creemos que se pode facer moito. O exemplo de Verín, a sociedade galega nos deixou marcado, eu creo, e creo sin necesidade, oxalá non fixera falta mobilizarse, e que a institución que de todos os ribadavienses dera ese primeiro paso para evitar un peche que para min é triste. Para min, eu que teño unha filla de poucos meses, me gustaría que pudera ir a ese colexio, que tamén fun eu, e me fastidia bastante. Me fastidia bastante porque vexo que hai recursos para manter ese modelo. Non é unha cuestión só sentimental, é unha cuestión de calidade. Non pinta nada un neno de 4 anos alá abaixo.
desde o meu punto de vista. Non pinta nada, en absoluto. E as ratios poden ser incluso maiores, estou de acordo, pero tamén hai que dedicarlle máis profesores. Esa é a cuestión. E non me vale o argumento de ya hai muchos profesores. Pois que o diga por escrito. Igual que algunha vez habrá que poñer por escrito os plans de seguridade e evacuación no centro de abaixo. Algunha vez habrá que poñer por escrito. Non sei se o alcalde nesas debates que ten co director do centro ten constancia disto, dese plan de seguridade e evacuación do centro caducado desde fai anos. Algo grave. Eu entereime recentemente, se non evidentemente o hubiera posto en coñecemento. Me parece grave. E entonces andamos buscando follóns donde non nos sabía, cando hai cousas que están deberes dese director que ten que facer. Non sei, estaba en vías de solución, pero a década sin él xa pasou, verdad? Quero explicar a miña vehemencia porque para min este é unha cuestión demasiado grave. E o dixo alguén por aquí, non recordo quen, pero isto é unha cuestión de modelo de pueblo, de modelo de vila, de modelo de concello e a imaxe que estamos transmitindo como sociedade. Pechamos colexios. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Sí, vamos a ver. Hai algunha cuestión que o alcalde dixo que non é certa. Xa o dixeron, e escoitamos todos. Ali se lle preguntou o director si, ademais se lle preguntou expresamente ao final, si era unha decisión tomada, e dixo que sí. E apuntou inmediatamente despois, que este é o argumento que eu vou utilizar para algo que dixo o alcalde que non é certo, que pero eu teño jefes. O dixo así, literalmente, os coitamos todos os que estábamos ali. Eu teño jefes, e se os jefes deciden outra cousa, pois evidentemente, pois o equipo directivo, que é quen ten as competencias, pois non as terá. Eso dixo, vale? E os coitamos todos, non, o alcalde debe escoitar solo entón por partes. Por que digo isto? Porque me deixa asombrado o argumento que vostede dixo. E digo por qué. Vostede dixo, e o teño por aquí anotado, falen vostedes co profesorado. Bueno, é un pouco tono a veces de falta de respeto. Vostede, é verdad que nos inmuta, xa eu teño dito, outros éramos máis vehementes e todo o que queira. Eso para algunhas cousas ten cousas boas e outras malas. E despois lle direi cales son as malas, desde o meu punto de vista. Ser un pouco máis vehemente tamén é bo. Digo porque é a veces unha falta de respeto, non é que vostedes non falan cos profesores, vostedes non preguntan. Non, eu, como comprenderá, eu cos profesores e con ese director e con algún máis falei desas cousas e de moitas máis durante moitos anos, entre outras porque a veces me tocaban os marrós que non tiña nada que ver ca educación, pero que digo que as competencias de educación do Concello, pero que nos querían impoñer. Entón, vostede dixo, falen cos profesores, co equipo directivo, claro. Despois añadiu dos pais e nais, pero dixo, parece que non saben o que dicen os pero se só escoitamos, é o que estaban dicindo aquí os demais grupos. Pero eu fago a pregunta inversa. Se vostede, os profesores, por moitos argumentos que lle deran os profesores, as nais e os pais ali houberan dito outra cousa diferente todos os que estaban ali, vostede iba a seguir os argumentos dos profesores? Xa lle digo eu que non. Vostede como alcalde e como político, vostede iba a salir a decir que eso estaba moi mal, que se opoñía ao que decían os profesores e todo o demais. Eso segurísimo. Pero eso hai que dicilo antes. Non esperar que alguén lle faga o traballo. Por eso lle decía que, home, ser moi vehemente a veces tamén implica certas cousas, e hai que mollarse. Porque claro, con este mesmo argumento, sabe o que está facendo vostede? É que non é que só nos centren, nos vayan pechar un colexio, é que nos van a pechar. Outro día me dicía unha señora cando estuve no centro de saúde, porque está pechado o COF, ou prácticamente. Claro, eu lle trasladaba a miña opinión como concelleiro, que non só como pertencente a un partido político. Home, non podemos facer nós só o traballo, terá que facer primeiro o goberno, e despois os demais, claro que sí, pero despois os veciños. Eso tamén
pero xa lle estou poñendo as tres patas para min. Primeiro, quen ten que ir? E vostede ten que decir eso. Ten que decir se está de acordo en que peche un colexio neste pobo ou non. Eso ten que decilo. A maiores, despois, é o que lle decía eu antes, que lle estaba argumentando, e creo que sin maldad ninguna, que se os profesores dicen unha cousa, e ademais, os pais e os nais, que levan agora os nenos ao colexio, que eso sí que eu dixen eu tamén ali, naquela reunión. Claro, os pais e as nais que van agora ali, xa digo, unha maioría que se impón a veces por alzar máis a voz ou parece que ten máis razón que as que calan e despois xo dicen por outro lado, claro, non se impón o pensamento dun pobo. Que é o que dixo Manolo? Manolo non dixo o que vostede quería decir, que dixo casi o mesmo. Non, claro que ten que haber o máximo consenso posible, pero co pobo, co pobo, non solamente cos 40 que van nese momento. Ten que ser unha cuestión de todos, que se apuntou aquí tamén, porque se dentro de 2 anos aparecen 40 ou 50 familias que quixeran levar ali os seus rapaces porque o modelo educativo cambiara e todo o demais, que pasa? Lle decimos que foron o alcalde que había algúns profesores e outros máis. Pois non, eu creo que como sociedade, eu decía antes, eu recordo, e eu digo sinceramente, eu recordo este mesmo debate cando había moitos menos nenos, perdón, nese colexio. E despois, resulta que ese colexio era un modelo. Eu viví en todas as fases. Entón, por eso, ahora, estou un pouco abrallado con certas cousas. E lle digo máis. Claro, os argumentos dos profesores, para min son válidos, pero tamén son rebatibles, Porque, claro, oiga, aí, o decía Maite, non se levaron aulas de meniños para baixo. Claro, así calquera vai dicindo que o colexio cada día hai menos nenos, claro, se os levamos para outro lado, e despois os outros os trasladamos para non sei onde, e sales á calle, fai 3 anos a decir unha cousa e ora dices a contraria. Oi, que nese colexio, señor alcalde, eu, que xa o collín como alcalde e como tenente alcalde, había unha pancarta enorme que poñía en defensa do ensino público. Por qué? Porque xa daquelas apuntaban o que era. E era o referente da defensa do ensino público neste concello. Por qué? Porque era, ademais se puxo nunha feira do viño, dígolle máis, precisamente para que viran todos os veciños que viñan aquí. Eso era porque era un referente, non porque uns profesores dixeran que era mellor ir para baixo ou non sei que, non. Os veciños temos dereito tamén a ter os nosos colexios e os nosos servicios é defendelos, porque son nosos. E eu non vou a debatir cos profesores, evidentemente, pero eu xa dixen ali, nós somos políticos, e somos os políticos deste pobo. Non podemos darlle razón a todo, porque, volvo a dicir, con ese mesmo argumento, que opina a Consellería? Eu ainda non escoitei a Consellería decir o que tiña que decir, que é precisamente quen ten que tomar a decisión final. Estou seguro, e volvo a incidir, porque é moi importante, que se ora hai unha volta e de repente salen moitas nais e moitos pais dos que están ali a decir que eso non se pode pechar baixo ningún concepto, vostedes cambian de criterio. Estou segurísimo. E os ratios e todo eso, como aconteceu en Berín, se los pasan por el arco del triunfo. E iso é así. E nós, como concelleiros, o temos que defender. Polo menos a idea, a idea destas mocións. Porque a mí me falta saber o que vai defender o Partido Popular con estas mocións. A partir de aí, pois, podría decir outras cousas. Pero é a filosofía do que son os servicios públicos no Concello. A min é o que me transmite estas mocións. E xa lle digo, se despois, pois evidentemente, unha moi amplia parte da sociedade de Ribadavia, pois entende que eso que dá igual, pois, tamén somos os que escoitamos, pero a mí non me transmiten eso. Non digo só os pais e as nais, non sei, a vostede, a mí non, Para mí, moita xente que pechen o colegio é un agravio. E lle digo máis, xente próxima a vostedes, xente próxima a vostedes. Por lo tanto, nós, como concelleiros, creo que debemos ter unha posición clara, que despois as decisións que se tomen pois vayan noutro camiño diferente ao que nós podemos opinar, pois tamén me parece ben. É unha última reflexión, que ali tamén o escoitamos,
a min houbo argumentos ali que me chirriaban tanto. Se falaba do conserxe, eu tuve no que explicar ao final, non? Que o conserxe, claro que non temos conserxe. Claro, non temos que nos fagar fotocopias. Falando claro, é así. Non temos que nos fagar fotocopias ou que nos faga non sei que. Claro, eu xa sei por onde van os tiros. Xa dixen que era bastante maior, que levaba aquí moito tempo. O do conserxe é unha reivindicación de fai moito, claro, que apague o Concello. Igual que pagan as limpiadoras, que tamén o puden decir ali, que se me esqueceu, e por certo nos quitaron os cartos. Por esas razóns, por andar trasladando, claro, aí viña, algúns fomos incautos naquel momento. Incautos non, xa o sabíamos, pero bueno, como dice outro, tampouco tiñamos nada que facer, claro, porque a decisión estaba tomada. E resulta que teríamos que haber posto na rúa a varias traballadoras e traballadores deste Concello. Por que? Os ratios pasan estas cousas, non? Por certo, como ten que pasar ahora, que temos que trasladar as limpiadores, que se outras se chega a producir isto, non? Entón, como digo, escoitei ali eses argumentos que me chirrían. Se falaba do conserxe, se falaba de tal, e se falou, e eso escoitamos todos, Houve un momento que se dixo, no, é que tamén pasa unha cousa, que hai que dicilo, é que o centro non chega a final de mes. Creo que o escoitamos todos. Porque desde que nos retiraron a eso de aquí, os recursos que nos dá a Consellería son moito menos, eu non teño para pagar, o dixo así o profesor, unhos folios para poñer, ou unhas cartulinas para poñer non sei que. Eso dixo o director. Claro, esa é outra parte, que é a que non se lle conta ben aos pais e as nais. Entón, sale máis caro? Eu non o sei se saldrá máis caro ou máis barato a larga, pero, dende logo, volvo a decir o mesmo o que opina o noso grupo. Independientemente do que ocurra, nós como Concello deberíamos intentar preservalo e preservar ese servicio público. A partir de aí, ten que abrirse unha ronda de diálogos, algún lle deu aquí algún consello gratis, señor alcalde, que pode recoller, e que ao mellor nos fan tomar unha decisión como Concello diferente, polo menos unha posición. Non digo decisión, pois esa é que a decisión non é súa. E creo que o Grupo Socialista non lle fixo demagoxia con este tema. Creo que se houbera sido ao revés, en fin, xa lle dixen desde un principio que quen houbera sido alcalde que pechara o colexio de Alameda. Algúns que están aquí mesmo sentados e outros que están na rúa do Partido Popular, Dios mío Jesús. Entón, sexamos serios, home, eu xa digo, intentar preservar nós o que opinamos como Concello e a partir de aí, pois se non podemos facer nada despois, xa será outra cuestión. Esa é a nosa opinión e sigue sendo a mesma que era naquel momento. Non variou, seguimos tendo a mesma opinión. Cerrar un colexio non é boa señal para un pobo, desde o noso punto de vista. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. A ver, unha serie de cuestións e de precisións. En primeiro lugar, cando falábamos antes sobre o tema de interrupcións e non interrupcións e de si ser ou non ser un ser superior, eu simplemente me gusta tratar a xente como me gusta que me traten a min, con respeto. Entón, eu non interrumpo a ninguén e procuro que a min non se me interrumpa tampouco. É simplemente eso, non se trata de reprender nin de ningunha outra cousa. Do mesmo xeito que non pretendía reprender de ningunha maneira cando estaba dicindo que se falara co director. Dixen que eu non era quen para dar consellos, pero que de algún xeito eu aconsellaba por unha simple razón, por ter unha visión ampla e completa da realidade do problema. Eu creo que eso sempre é positivo, ter unha visión ampla e completa da realidade do problema. Ademais, falábase antes de que este centro era o referente na defensa do ensino público, con aquela pancarta e demais. Ben, pois non era diferente o equipo directivo daquela o de hoxe. As mesmas persoas que defendían ou que facían esa defensa... Perdona que lle corrixa. Non é certo. O equipo directivo non é o mesmo. O equipo directivo aseguro que non é o mesmo. A dirección sí, o equipo directivo igual. Bueno. Xa yo digo, Ben, pois matizámolo. A dirección do centro, a dirección do centro era a mesma. Ben, pois a mesma
a mesma dirección do centro que en aquel momento se consideraba un referente do ensino público, entendo que non daría razóns agora para non pensarse delo mesmo, ou polo menos creo que se lle merece ou se lle debe esa legitimidade e ese respeto. É unha opinión personal, Outra cuestión, se falou de que sería positivo ou necesario tamén consultar, por exemplo, aos alumnos da guardería, aos nenos, as familias dos nenos e nenas que están na guardería. Pero é que xa foi así. Eu a esa reunión asistín posteriormente convocado como alcalde, porque os grupos se lles convoca no propio día de celebración da reunión, pero é que eu tiña do día antes un papeliño que veu na mochila do meu fillo da guardería, por ser alumno da guardería, na que se me convocaba esa reunión como pai dun neno que está na guardería. Polo tanto, esa cautela tamén se tomou por parte da dirección do centro. Porque eu fun convocado como pai. E non dixo nada. Eu fun convocado como pai. Bueno, perdón. Entón, nos dixo o día anterior. Nos está dicindo iso. Eu recibo, a ver, mire, non vou entrar en discusión, non, a pata non. Estou dicindo, eu recibín o mismo papel que recibiron todos os pais e nais de alumnos do colexio de abaixo, como os pais e nais de alumnos da guardería, recibimos todos un papel no que se lles convocaba a unha reunión como pais e nais para falar sobre unha decisión relativa ao traslado do alumnado para o colexio de abaixo. Perfecto, creo que non hai ningún problema con eso. Ahora, hombre, a ver, vamos a ver, é que non entendo cal é o problema desa cuestión. Eu se asisto a unha reunión, se me convoca unha reunión como pai ou nai dun neno da guardería, neste caso como pai, bueno, non estaba convocado directamente, obviamente estaba convocada a familia como as outras todas, eu asisto a esa reunión para informarme. Eu cando vou ali, informareime e despois trasladarei esa información á corporación, digo eu, que será o razonable, non? Pero mire vostede por donde que a dirección do centro en ese momento decide na mañán seguinte convocar os grupos políticos e convocar tamén o grupo municipal do Partido Popular, o cual acudo eu en representación porque lóxicamente xa estaba convocado como pai e dixen, bueno, pois mira, xa vou como pai e como representante do meu grupo municipal e neste caso tamén pois como alcalde. Esta é a cuestión relativa á reunión. Pero eu creo que hai outro tema que hai que matizar e aclarar. A ver, vostedes dicen que non se plantea ou non se formula unha opinión clara e definida dende o goberno municipal. É falso, volvo a repetilo. Pode ser que non lles guste, eu eso non o discuto. Pode ser que a opinión ou o noso punto de vista non lles guste, pero o noso punto de vista é clarísimo. Estamos aquí para defender a decisión libre que tomen os pais e nais de Ribadavia. Ese é o noso punto de vista desta situación e a nosa opinión ao respecto deste problema. Nos entendemos a política, dixeno antes, como servizo público e como resposta ás necesidades dos nosos veciños e veciñas. E, polo tanto, estaremos ao que eles decidan, lóxicamente, apoiando decididamente todo aquilo que eles decidan. Esa é a nosa posición política. Nos entendemos a democracia como algo participado, no que a xente opina e os gobernos apoian as súas decisións. Evidentemente, os gobernos teñen capacidade de propoñer medidas en moitos ámbitos da súa competencia e despois someter, evidentemente, tamén esas medidas a cuestión a consulta da cidadanía. Pero, evidentemente, tamén estamos para escoitar e recibir o que nos dice a cidadanía e para defender e apoiar as decisións que toman. Esa é a nosa forma de entender a política. Que se comparte ou non se comparte, que se entende que ao mellor outros grupos entenden a política de outro xeito, no xeito de que ten que ser a sociedade que se amolde ao noso criterio. Vale, nós non. Nos entendemos que temos que ser nós os que estemos respectando e amoldando o noso criterio da sociedade, que para eso nos poñen aquí. Esa é a forma que temos nós dentro do noso grupo municipal de entender a política. Nos creemos que a política se construí e se fai da baixo arriba, escoitando a xente e tomando decisións. Vostedes creen que é mellor chegar ali, plantear un punto de vista, unha opinión e que todo o mundo a siga. Esa non é a nosa forma de entender a política. Nosa política, entendémola, xa dicía antes, como
unha decisión ou como unha forma de tomar decisións de xeito consensuado e non impostas. Entón, o que nos dixemos e trasladamos naquela reunión é o mismo que se está trasladando hoxe neste pleno, que a posición deste goberno é defensa a ultranza da decisión que tomen os pais e nais de Ribadavia. E de aí non nos moveremos nin un milímetro desta postura que acabamos de formular agora. Entón, creo que a cuestión está clara. Eu xa digo, eu convidos, e de verdade que non pretendo ser nin paternalista, nin reprender, nin nada polo estilo. Convidos a que falen coa dirección do centro, que manteña unha reunión, que lles pode pasar o mismo documento que vamos a xuntar a acta que nos pasaron a nós, que llo expliquen, que falemos cos pais, falemos con todo o mundo. Con todo o mundo. Entón está a favor do peche, que opine todo o mundo. Non yo escoitei, se está a favor do peche do Colexio da Alameda. Eu creo que é sano, e hai dúas mocións que se posicione. A ver, repito, a posición é clarísima. Pode ser que non lle guste. Claro, disculpe, de verdad que non me quedou claro. Eu máis claro non lle podo decir. Este goberno apoia a decisión que tomen os pais e nais de Ribadavia. Entón está a favor. Este goberno apoia a decisión que tomen os pais e nais de Ribadavia. Entendo que ese criterio vale para todas as políticas, tamén para o Este goberno apoia as decisións decisións que tomen os pais e nais de Ribadavia. Vale, si vale para todo, perfecto, unha boa noticia. E dito isto, e en referencia a esta cuestión que eu creo que quedou perfectamente claro, a pesar de que o mellor non guste, quedou perfectamente clara cal é a posición deste goberno. Polo tanto, absoluto quedou claro, señor alcalde. Non dixo se está a favor do peche ou está en contra. O problema non é ese, o problema é vais a ir consultar os pais e nais unha decisión que se está tomando. Entón vostede non está dicindo nada. Home, seamos serios. Como vamos a saber cal é a decisión dos pais e nais se non se lle consulta? A mí se me dice vostede, me trae unhos datos aquí e dice, oiga, pois mire, se lle consultamos aos 60 pais e nais. Vostede non, o directivo, o equipo directivo. Porque entón, porque está dicindo, eu sei que hai preocupación no equipo directivo. Miren, vostedes son conscientes de que estou eu no uso da palabra? Sí, home, sí, pero tamén é que ten que ser consciente unha de cuestión que a veces que eu sinceramente non entendo determinadas actitudes, non entendo determinadas actitudes. Vostede viviu aquí actitudes bastante peores e non me veña a min aquí ahora porque eu no seu lugar. Ben, non está no uso da palabra. A posición do goberno quedou perfectamente clara, polo tanto, moitísimas gracias. Quenda de peche para o grupo do Bloque Nacionalista Galego. Si vostede... Bueno, para non darlle tamén xa tantas voltas a este asunto, porque creo que xa está bastante claro o noso posicionamento, este pleno non podemos olvidar que tamén representa o pobo de Ribadavia, non podemos esquecer. Efectivamente, nos queremos que vostede se posicione como alcalde, porque para o noso grupo, por lo menos, nin os pais, nin os profesores, nin siquiera a directiva teñen a potestade de pechar un colexio. É o organismo competente, que neste caso é a Xunta, o que pode decidir. Entón, non podemos esperar, temos que defender que ese colexio non se peche. Nós todos, como corporación, e vostede tamén, como alcalde, non podemos esperar, bueno, o que dicimos, bueno, os pais, veña, queren que pechen, bueno, pois vamos pechar, e mañán se queren abrir, abrimos. No, isto é unha cuestión máis seria. E como consideramos que, efectivamente, por culpa de que un profe non este cómodo donde este ou teña as súas razóns, nós temos que estar por encima desas razóns. Evidentemente hai que respetar, como dixemos, a decisión dos pais, hai que respetar a decisión do centro, pero en primeiro lugar posicionarse. Se toda a corporación estamos posicionados de que ese colexio non se ten que pechar, eu penso que esa é unha decisión moi importante, porque este pleno representa, como acabo de dicir, o pobo de Ribadavia, e non vou a dicir nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o grupo de Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Suscribo 100% a intervención de Maite. Esa é a cuestión. E iso que eu tamén dixen antes e trataba de que se me entendera nesa liña. Aquí somos representantes cidadáns. Estamos aquí para algo e moitas veces renunciamos a partes importantes da nosa vida para dedicarlle a esta cuestión. E a veces sin cobrar un can, a veces.
E o facemos porque nos interesa o ben común ou porque creemos neso. Todos, todos. E para nós o colexio é algo fundamental. É algo fundamental. Pero non só como pais ou veciños, sino porque a xente tamén nos lo transmite. A mí me gustaría, e o volvo a decir antes cando estaba na quenda o señor alcalde, a mí me gustaría que o señor alcalde e a corporación inteira, por eso traemos, supoño que o bloque igual, a moción aquí, se posicionara a favor, en contra desta cuestión. Porque na realidade a abstención é posicionarse a favor do peche. Nesta cuestión a abstención é posicionarse a favor do peche. E podemos edulcorar a realidade, podemos edulcorar as palabras, podemos elixir as palabras máis precisas e máis correctas e máis educadas, pero a dureza dos feitos impón máis que as palabras. E esta é a cuestión. É o legado que llevamos a deixar ás xeracións seguintes. Pechamos un colexio que estaba aberto e que nós sabemos perfectamente que é realizable e que é fácil de levar a cabo, de manter a cabo. Nós, desde logo, non vamos a entrar noutras consideracións. Trouxemos esta moción en sentido positivo, buscando o consenso. Creo que o de buscar o consenso, como dixen antes, igual que o diálogo, é bidireccional. Non poden existir monólogos a hora de buscar consenso. Hai que falar con pais e nais, hai que falar con todos os grupos. Os grupos temos moito que decir sobre o noso modelo educativo. Temos moito que decir, porque representamos a veciños. Eu creo que isto é o fundamental, e facer unha consulta o máis ampla posible, e unha consulta vinculante. Non me vale só a opinión dos actuais pais e nais, a mí non me vale só iso. E en última instancia, o dixen na miña primeira intervención e o reitero, o noso grupo non se vai opoñer a que unha parte da sociedade pense que hai que pechar o colexio. Mellor dito, as nais e pais que queren levar aos seus fillos e fillas ao colexio de abaixo non queren que peche o colexio de Alameda. Non queren. Teñen dereito a levar aos seus fillos ao colexio de abaixo. E eu defendo que os poidan levar ao colexio de abaixo. Porque eles non queren que peche tampouco. Eles non queren perxudicar a outros veciños. É mentira. Esa decisión a tomou unilateralmente a directiva e algún día se demostrará que alcance ten esa decisión e que outros actores están involucrados. Eu non podo decir nada porque non o sei, e o digo con toda a seguridade. Non sei quen pode estar detrás desa decisión. Solo sei, por la reunión e a asamblea a que fomos convocados, que foi así que dixo o director que estaba xa tomada pola directiva e que foi, cando menos hai que recoñecer unha cousa, foi honesto e valente a decir que foi el quen tomou a decisión, Isto tamén hai que dicilo aquí. Pero eu non concordo cos seus intereses. Os seus intereses como director, os intereses de as profesoras que se queren ir para abaixo para realizar o seu traballo non coinciden cos dos meus veciños que me transmiten a min que non se pode pechar. Nin coincide coa das nais que queren levar os seus nenos á escola. E, por suposto, non coincide coa das nais e pais que queren manter os seus fillos na escola de arriba. Entonces, volvendo ao concepto de democracia que aquí casi se retorceu hasta rompelo. Donde está o límite? Eu estou a favor de que esas nais leven os seus nenos, pero o que pido é que non nos rompan o colexio, o xoguete, porque eles queren xogar no outro lado. Que lle deixen as nais e pais e os veciños que algún día queremos usar ese colexio a esta corporación que tamén é importante porque representa a cidadáns, a que poidamos ter ese dereito a usar ese colexio. Só estamos pedindo iso. E só estamos pedindo que o alcalde se involucre en facer posible, porque o Concello ten moito que decir, tamén en partidas orzamentarias que xa adianto, que se é para manter o colexio e é para melloras e reformas, este grupo vai a ofrecer o seu apoio, goberne quen goberne, para reformar e mellorar ese colexio. Aínda que debería facelo a Xunta, Ribeiro en Común propón que tamén o faga o Concello se fai falta. E para uns orzamentos novos se contempla iso. Goberne quen goberne, Ribeiro en Común vai a apoiar uns orzamentos e contempla que non se pecha o colexio a cambio de melloras e reformas dese centro.
Hasta ese punto o Ribeiro en Común está defendendo o actual colexio. Non sei a quen lle pode molestar esta proposta que foi Ribeiro en Común. Non sei a quen lle pode molestar o dereito de nais ou pais, esa maioritarios ou minoritarios, a que non vexan pechado, a que se lle impida o seu dereito de levar os fillos e fillas ao colexio da Alameda. Non sei a quen lle pode molestar. E a mí me gustaría que o alcalde se sumara a esta proposta neste sentido, nun sentido positivo, de darlle o dereito aos pais e nais que non queren, porque isto moitas veces as maiorías e minorías fastidian bastante as minorías, independentemente porque estamos presumindo un resultado que o mellor nos sorprende e a maioría dos pais e nais non queren que se peche, pero falo na hipótese de que as nais e pais, a maioría decida que hai que pechar. Nos non estamos a favor, porque estamos perxudicando gravemente a nais e pais que sí queren seguir. Só estamos pedindo iso, que se busquen os mecanismos e que o Concello sea actor partícipe, sea actor activo, non pasivo, non un paseante, non un mero recadeiro, no bo sentido, portavoz, si mellor, portavoz dos pais e nais, ou do director. Este non é un rol dos concelleiros, e menos dun alcalde. Somos portavoces da veciñanza. Pedimos que esa minoría, inda que sexa minoría, verémoslo se hai algunha consulta, teña dereito a levar os seus fillos e aos pais do futuro tamén poidan levar os seus fillos a ese colexio e respetar un modelo que todos falamos e se nos encha a boca ao falar do modelo CRA, cando recortan en profesores como ano pasado, moitos pais e nais, aí está a proba de que os modelos CRA funcionan, levaron os pais e aos nenos e aumentou considerablemente as matrículas nos CRA, por algo é. Nos están dicindo que ese modelo é o que funciona, o dos centros pequenos. E os intereses son moi respetables. O volvo a decir, a pesar de ser cansino e reiterativo, son moi respetables a opinión do director, das maestras e de algunhas nais, pero desde logo non poden menoscabar o dereito que teñen moitos pais e nais que queren tamén levar aos seus fillos ao colexio da Alameda. Eu prego e pido que ese colexio non se peche e cando menos esta corporación unanimemente e por consenso apoie as mocións de BNG e Ribeiro en Común. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación das mocións. En primeiro lugar... Sí, diga. Unha cuestión. É que nós como basándonos no que vostedes dicen, é que se tome por aí. Porque é que se vai un con mala sensación. No sentido de que, vamos a ver, eu teño claro unha cousa polo que escoitei ali. Se non vou a ter outro referente, eu teño claro unha cousa, é que maioritariamente os pais e nais, que é algo que temos que ter claro, estábamos ali todos, se lle pregunta se queren que pechen aquel colexio, che dice maioritariamente que non, incluídos os que estaban ali. Entón, como che dicen eso, o que pasa que decían é que se non hai outro remedio, eso o escoitamos todos, e se non lo poñedes así, é claro, si isto está tan mal, si non sei que, entón eu digo, é tan difícil que salga un acordo, chamémoslle institucional ou que sexa, que volvo a decir, isto é unha cuestión de xestos, no que a corporación diga, por o futuro que decimos que pase despois, porque eu non quero pertenecer á corporación que diga, bueno, o meu grupo non o vai a decir, que diga que dixemos que estábamos de acordo en que se pechara, non, que ocurra o que teña que ocurrir, vale, iso podemos compartir, pero declaración institucional no sentido de que a corporación dice que non está de acordo en que se peche un colexio, creo que non implica nada. Creo que non implica, porque ademais estamos dicindo que a maioría dos pais e nais, se falas con eles, che dicen que non están de acordo. E máis, nas redes sociales entras e cho dicen, no, é que non estamos de acordo, pero co que se dixo ali, é que non sei que, é que claro, é que si tal, eso o vimos todos. Eu asistín a un debate nas redes sociales, que eu non entro, evidentemente, pero que o vin así, que non están de acordo casi nadie en que se peche o colexio deste pobo. Entón, nós como corporación podemos facer esa manifestación, que eu creo que non lle implica nada a vostede, como alcalde, e creo que nos implica a todos. É a proposta que fago. Eu digo que a mellor das vontades, porque non vai a ser, e con isto remato, non vai a ser
E sei por que o digo, que ocurra por medio un cambio de goberno e tamén se muden as posicións. Entón, a nosa posición vai ser a mesma, e xa anuncio ahora, como filosofía de Grupo Municipal Socialista de Ribadavia, nós vamos a seguir mantendo a posición de que non podemos pechar ese colexio. Outra cousa é o que aconteza, volvo a decir, pero é a mesma. Por lo tanto, vamos a decir o mesmo agora que dentro dun mes e que dentro de 5. Porque eu aquí xa viví moitas variacións de opinións. Entón, que quede tamén claro e para que lle quede claro a todo o mundo, independientemente de onde estemos en cada momento. Porque, como eu xa vin variar tantas posicións con respecto a eso, vaya por diante que queda claro. E para nós non implicaba nada que como corporación, como filosofía, estemos en contra do peche, nada máis. É que eu creo que eso é o que buscábamos todos. Eu, polo menos, falo en nome do meu grupo, eso é o que buscamos. O que acontece despois, pois a veces non está na nosa man, evidentemente. Moi ben, moitas gracias. Eu garantízolle que este grupo municipal terá a mesma posición que manifestou antes, que manifesta agora e que manifestará dentro dun mes, de 2, de 5 ou de 20, que é apoio a ultranza da decisión que tomen os pais e nais de Ribadavia. Esa é a posición deste grupo municipal. Agora traemos dúas mocións que son as que se debatiron e as que se van a votar. Votaremos estas mocións. Si queren falar de declaracións institucionais e demais, teremos máis ocasión para facelas. Pero a min gustaríame tamén que previamente mantiveran eses encontros coa dirección do centro e co equipo de profesores. Creo que sería bo para ampliar a visión sobre esta cuestión. Xa o dixen antes, e non teño ningún inconvinte, hombre, evidentemente falo con pais e nais, non, sí, pois exactamente, no parque, que tamén se fala cos pais e nais e cos veciños no parque. Entón, vamos a proceder á votación das mocións. En primeiro lugar, votamos a moción do Bloque Nacionalista Galego pola mellora das instalacións no CEIP de Ribadavia e a súa continuidade na Alameda. Votos a favor? 8 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 5 abstencións, queda polo tanto aprobada a moción. E agora a moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia apoie unha educación pública de calidade e rexeite as ratios da Xunta que impoñen o peche do Colexio da Alameda. Votos a favor? 8 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 5 abstencións, queda polo tanto aprobada a moción. Pasamos agora ao seguinte punto no orde do día, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia mellore o entorno das estacións de tren e buses, así como de taxi. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 20 de febreiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia tome medidas urxentes na mellora do entorno urbano das estacións de trens e bus, limpeza, reparacións e iluminación. Que o Concello de Ribadavia tome a iniciativa para a mellora das estacións de trens e bus da man de Adif e da Xunta de Galicia con administracións competentes. Que o Concello de Ribadavia convoque xuntanza co sector do taxi para consensuar melloras do servicio e da súa parada. Que se leve a cabo a moción aprobada en xaneiro neste pleno que reclamaba un pacto comarcal para mellorar o transporte público en Ribadavia do Ribeiro. Sometía a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, BNG, Ribeiro en Común, resérvase para o pleno PP, fica dictaminada de xeito favorable. Moi ben, moitas gracias. Quenda para o grupo propoñente, Ribeiro en Común. Ben, igual que a moción anterior, esta é unha moción que Ribeiro en Común trae aquí para mellorar coa intención de que se melloren as cousas nesta vila e neste municipio. E, bueno, é unha cuestión, ademais, que o grupo actual de goberno trouxo aquí estando na oposición. Nos votamos a favor no seu día e creemos que a situación na que se atopa, outros grupos xa o teñen trasladado aquí demandas semellantes, e a realidade é que o entorno das estacións atópanse en moi mal estado. A nós o que máis nos preocupa é o estado das lumínicas. É certo, xa o sabíamos da legislatura anterior, que desde o goberno se decía e había como a dúbida de si eso lle correspondía a Adif, falo das lumínicas do camiño da estación, ou lle correspondía ao Concello. Para nós ese debate de competencias é ficticio e ao final é o que nos leva moitas veces a que as cousas non se fagan, non? Nese sentido, ben o Concello pode facer directamente, que é unha competencia municipal, ben pode facer
todas as xestións para que o faga outra administración. A nos quen o faga nos dá igual. O que si pedimos é que se faga. Non é de recibo, sobre todo en épocas de inverno, cando a noite é casi total na tarde, que persoas cheguen á estación de Ribadavia e se atopen unha total oscuridade. Non é de recibo. Pero cando digo oscuridade, creo que xa Ribeirón Común publicou as fotos, é total oscuridade. Ali non hai unha soa farola que funcione. Creemos que non é de recibo. A maiores falamos tamén do entorno do viaduto peonil que hai, falamos do entorno da estación de buses, donde tampouco está en bo estado, falamos da rúa San Francisco, donde aquí diferentes grupos, tanto SOE como Bloque e nos mesmos, xa temos reclamado. Ao final todo suma e nos damos conta que independentemente da mala xestión de Adif e da Xunta de Galicia respecto a estas estacións, nos atopamos que o entorno e o que lle corresponde ao Concello non é moito mellor, por non dicir pior. E por último, nós nesta moción ademais pedimos unha xuntanza cos taxistas para saber a súa opinión, non sei se vinculante para o alcalde, igual que os pais e nais no Colexio da Alameda. Creo que desta igual xa non é tan vinculante a opinión dos taxistas, pero para nós tamén é importante saber de primeira mão o que pensan todos os taxistas sobre a súa parada, sobre a ubicación da propia parada, sobre as melloras que se poidan facer nesa parada, e aproveitamos que tiñamos tamén como rogo para recordar que estaba pendente de celebrar a segunda parte da Comisión de Tráfico para abordar justamente, entre outras moitas cuestións que quedaron pendentes, esta. Ainda estamos esperando que se convoque e agardamos que, evidentemente, sexa a principios do mes que ven. E, sin máis, pedir o voto a favor, pero pedir o voto para que se leven a cabo as cuestións. E recordo, na anterior moción saiu aprobadas 2 mocións, donde esta institución, este pleno, os representantes lexítimos do pobo de Ribadavia decidiron que o colexio non se pode pechar. E o alcalde e a alcaldía e o goberno están obrigados a cumprir o mandato democrático, porque senón teremos que tomar outra vez nota, e o mellor é a definitiva. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Bueno, efectivamente, como ben sinalou o portavoz de Ribeirón Común, moitas destas peticións que se fan aquí nesta moción xa se teñan pedido en rogos, en preguntas. Pensamos que é moi necesario, que crea unha moi mala imaxe para Ribadavia, moi deplorable, porque xa temos, como xa se comentou en outras ocasións, pois deficiencia nos transportes, tanto de tren como nos autobuses. Chegar a unha estación de tren ou de autobús que che dá a sensación de que está pechada. Falando de pechar, nós non queremos pechar, pero a verdade é que a sensación é esa. O BNG tamén estuve nos últimos meses facendo unha campaña por o tren digno para toda a nosa provincia, como xa vistes, e chegar á estación e intentar sacarse unha foto e mirar ao redor, pois a verdade que dá pena. Os entornos da estación de autobuses tamén están nun estado calamitoso. Eu non sei moi ben que fai ese especie de parque que está ali pegado, que non é ningún parque que se pode utilizar porque está en moi mal estado e crea tamén unha moi mala imaxe. Todo que as barandillas, todo que o seu entorno está en... Eso sí, hai uns semáforos que se puxeron que non se utilizan, non sei para que están, nin teñen uso, non está sinalizada, como tamén xa se comentou, porque se ves de cara a Sampaio hacia Ribadavia, a entrada da estación é así, a dereita, non hai ninguna sinalización que diga estación de autobuses, metas usted por aquí. Non hai. Entonces, son cousas que parecen que non teñen importancia, pero son moi importantes porque a imaxe que damos hacia o exterior ten que ser importante. Se estamos querendo transmitir de que Ribadavia é un sitio turístico e onde se pode vivir, estar ben, pois temos que transmitir eso. Por eso imos a apoiar esta moción, que, por certo, sí que hoxe
se solucionaron os problemas de baches que había en San Francisco e debaixo da ponte. Entonces, tamén dar as gracias por eso, porque xa están solucionados. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Boas noites. Nós, por suposto, vamos a votar favorablemente porque creemos que é algo necesario. Por unha parte, remarcar a importancia das estacións como porta de entrada a Ribadavia, xa que é a primeira imaxe que reciben os turistas ou calquer persoa que chega ao noso pobo. E como todos sabemos, non é a visión que queremos transmitir. Por outra parte, a escasa oferta de bus e tren que limita totalmente a vida dos nosos cidadáns e que tamén hai que solucionar. Para rematar, dicir que nós faremos todo o posible para que a estación de tren sea mellorada e para que a DIF solucione esta situación tan precaria e tan necesaria para o desenvolvemento de calquer pobo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, como xa apuntastes tanto o punto número 1 como o punto número 2 son cuestións que xa se puxeron varias veces sobre a mesa e bueno, nos tomamos conta dela en canto sea posible e na medida de darnos as posibilidades pondrémonos a traballar. Bueno, de feito vamos cumplindo as cousas según vayamos tendo tempo. De feito, outro día algo xa estuveron, pero por cuestión de tempo, porque tuveron que empezar con outro traballo, pois creo que estuveron facendo unha pequena intervención nas aceras. Pero bueno, en canto teñamos máis disponibilidade, seguiremos cos arranxos. En canto a limpeza, pois xa se fixeron varias notificacións, porque, por exemplo, o solar da estación de buses non é, o sea, fixeron esas notificacións para que o limpien, e seguiremos notificando. No punto número 3 non hai problema, pero creo que o de a comisión xa está nas comisións, está convocado. Falouse nas comisións, como estaba Enrique, que sería da semana do 2 ou 6. Estamos pendentes de concretar cos estabelecimentos asociados un día exacto e unha hora exacta, pero quedamos en que sería a semana do 2 ou 6 de marzo. Bueno, o dos comerciantes o 6, puxo. No, sí, pero algo falou vostede da comisión de tráfico tamén, de recordar na comisión. Vale, bueno, é que me impós moito. E en canto dos taxis, supoño que tamén non hai problema. Queda Miguel pendiente. E repito, pois na medida que poidamos ir subsanando todos estos pequenas deficiencias que dende logo coincidimos con vos co que as hai, é dicir, nós tamén vamos por eses sitios, pero eso, na medida de darnos as posibilidades iremos arreglando todo o que se poida. Nada máis, gracias. Ben, moitas gracias. Non sei se queredes unha segunda quenda, se non, pois quenda de peche para... Sí. Evidentemente, tamén sinalou Maite a sinalización que se recordou, a iluminación, e o ideal sería que pudéramos facer unha intermodal como hai na rúa e en algún outro concello. Eso sería o ideal. Esperemos que esa sea unha cuestión importante para o desarrollo, para a entrada, a vistosidade de Ribadavia e tal. Eu, despois, neste punto, bueno, pois, como son afectado do sector do taxi, non me vou a retirar, pero apoiando a proposta de Herbeiro en Común, que non o dixo a miña compañeira, pois voume a abster porque está incluída, vale? Moitas gracias. Moi ben, gracias. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, o primeiro, así da gusto, moitas gracias porque haxa unanimidade e como todas as mocións que trae Ribeiro en Común, agardamos que non só se aproben, sino o máis importante, que se leven a cabo, porque xa como dixeron todos os grupos, non é só un servicio á ciudadanía, que tamén servicio fundamental, sino tamén é a propia imaxe que damos como vila, como municipio, e creo que isto hai que cuidarlo moito máis. Moitas gracias.
Moi ben, moitas gracias. Antes da votación, simplemente unha cuestión que se falaba polo tema de oferta de bus e tren e recordouse unha cousa, en estas, creo que foi a semana pasada, levamos un tempo recollendo inquedanzas dos usuarios das liñas de autobús e a semana pasada trasladamos unha solicitude ao Servizo de Mobilidade da Xunta de Galicia para modificar, porque eles nos puñan a pega que no tema de autobús, sobre todo na volta de autobús de Ourense a Ribadavia, hai un espacio de tempo que vai das 3 menos cuarto ata 6 da tarde no que non hai ningunha liña. Sin embargo, hai dúas liñas que van moi pegadas nun tramo de media hora aproximadamente, que creo recordar que son 1:15 e 2 menos cuarto, unha cousa así, pois é 1:15, correcto. Pois entonces vaise cambiar a da, non me lembro se a da 1:15 ou a que remata en Melón e a que permanece, que esa non se pode cambiar polo feito de que remata en Melón, pero vaise buscar cambiar a outra para levála en torno das 3:30 da tarde, porque é o que pedían sobre todo estudantes e xente maior que vai a médicos de última hora, e que se pediu, que pedira a Manolo tamén, está feita esa solicitude, e eu creo, polo que me comentan, que será posible facer a modificación con esa, coa que remata en Ribadavia, non así coa que vai ata Melón, porque afectaría a outro público, vamos, por así decirlo, vale, nada máis. Entonces entendo que queda a moción aprobada por unanimidade. Moi ben, pois pasamos agora ao punto de mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non, pois entón pasamos ao punto de rogos e preguntas. En primeiro lugar, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, aparte de algún rogo que xa fixen en comisións informativas, creo que o Concello de Servicios comentou que estaban comenzando as podas de árbores. Eu tamén vou pedir que se vai a podar, que xa me parece que quedaron un ano pasado sin podar, as árbores onde está o local social de Ventosela. Bueno, que se atenda aos outros rogos que fixo incluso por escrito e en comisións o noso partido. Despois, en preguntas, tamén xa preguntei en comisións por o tema da Feira do Viño, xa está pechado o prazo para anotarse. Non sei se comentaron que había 31 stands solicitados. Gustaríame saber cal é o número preciso, o sea, de colleiteiros que ao final van a acudir, porque me consta que algún sí que vai a acudir, diferenciados das bodegas industriais. E tamén xa preguntamos en comisións se dende o Concello se seguiu negociando ou falando co Consello Regulador para atender as demandas que teñen eles, ou cal foi o que se fixo dende o Concello por este tema. Teño algunha pregunta máis, se non lle importa, casi prefiro que me vaya contestando así. Ben, no tema da Feira do Viño, si se pechou o plazo de inscripción, pechouse hai unha semana e algo, o luns, non me lembro que luns foi exactamente, pero creo que o luns da semana pasada. 31 é o número de inscritos. Eu ahora mismo non lle sei dicir o número, non podo dicir o número exacto de colleiteiros, creo que 8, sóname 8, pero en todo caso revisámoslo e mañán pasamosche o dato exacto de adegas e de colleiteiros, pero creo que colleiteiros serán 8, vale? E despois, si se seguiu e se sigue en contacto permanente tanto co Consello Regulador como falando con colleiteiros, ou ben con colleiteiros a título particular ou en ocasións con representantes da asociación. En todo caso, precisamente hoxe recibín unha convocatoria por parte dos colleiteiros para un acto público, deixame mirar porque o teño por aquí, o día 5 de marzo, efectivamente. Me imagino que invitarían entón tamén a todos os grupos, pois é a novedade que tivemos hoxe, o 5 de marzo, ás 12 na sede da CEO en Ourense. Ás 12 da mañá na sede da CEO en Ourense. Esa foi unha convocatoria que recibín por parte da Asociación de Colleiteiros. Entón, bueno, pois estaremos ali tamén para escoitar o que nos teñen que dicir, evidentemente.
Ben, máis preguntas. Despois, vamos a ver, este lunes 24 saía en prensa o anuncio de 3 concellos do Ribeiro promueven a formación en enoturismo. Non fomos informados en comisións e penso que este acordo, que supoño que será un programa pro rural, non. Explícoche, é un obradoiro de emprego. Sí, é un obradoiro de emprego. Este acordo fíxose o mesmo día que se fixo a declaración institucional a xuntanza cos alcaldes dos diferentes concellos, sí. Sí, vale. Entonces saiu en prensa, pero tampouco se nos informou, nin se nos... Claro, tuvémonos que enterar por a prensa, que se fixo ese mesmo día que se fixo a declaración institucional para... O día que se fixo a declaración institucional, que estaban aquí os alcaldes da denominación de orixe, unha vez rematada esa reunión, mantivemos unha reunión entre 4 alcaldes, que foi o alcalde de Castrelo de Miño, o alcalde de Carballeda de Avia, o alcalde de Melón e o alcalde de Ribadavia. A idea desa reunión era, pois, buscar entre os 4 concellos levar a cabo un obradoiro de emprego. Finalmente, Melón tuvo que salirse da posibilidade porque tiñan, cuestións administrativas que non tiñan aprobada a conta xeral e, polo tanto, non ter esa documentación aprobada e enviada ao Consello de Contas non poden participar no proceso de petición de subvención do obradoiro. Entonces, a partir de aí, iniciamos un proceso de contacto entre o alcalde de Carballeda de Avia, alcalde de Castrelo de Miño e alcalde de Ribadavia para pedir unha subvención para levar a cabo un obradoiro de emprego. Este obradoiro de emprego entregouse a documentación o luns, o día que se enviou o comunicado aos medios de comunicación. É un obradoiro dual con 2 modalidades formativas, unha de prácticas agrarias e outra de enoturismo. Evidentemente son 20 plazas en total, 10 para a modalidade de prácticas agrarias, 10 para a modalidade de enoturismo. Na documentación que presentamos, que eu creo que é unha cuestión tamén importante e que a ver se valora na documentación, que os compromisos de inserción laboral, conseguimos implicar a algunhas empresas xa co compromiso de inserción laboral de contratar durante 3 meses a persoas que fagan o obradoiro de emprego. Claro, evidentemente primeiro teñen que conceder o obradoiro de emprego, non? Solicitámolo. Nos agardamos que o proceso se resolva pois cara inicios do verán, porque a idea é iniciar o obradoiro de emprego, se aproba por parte da Consellería, o día 1 de xullo. O obradoiro está dotado con 347.000 euros e a verdade é que é unha cuestión que fomos traballando. Home, eu entendo, está ben, si, pois quizás se nos pode decir que non se informou nas comisións, vale, porque aínda non o tiñamos pechado. A verdade, si se pode falar co calquera dos alcaldes, que fomos facendo todo bastante, non de xeito atropellado, pero si rápido, porque os plazos se nos botaban en riba, tiñamos que constituir a agrupación de concellos e despois, afortunadamente, aquí nos xa tiñamos máis ou menos elaborado todo o que tiña que ver coa memoria do proxecto obradoiro de enoturismo, que era unha cuestión que tiñamos en mente e que tamén levábamos no noso programa electoral, polo tanto xa tiñamos bastante avanzada a documentación dese tipo e despois, digamos que Carballeda se encargou un pouco máis da parte da línea formativa de prácticas agrarias. A decir unha cuestión importante tamén do obradoiro e dos 2 módulos. No caso de prácticas agrarias é un módulo formativo de línea 1, é dicir, para persoas con formación básica, pero no caso do módulo de enoturismo é un línea 3, é dicir, é destinado a persoas que teñen como formación mínima bacharelato. Vale. Porque tamén despois o módulo formativo ten unha complexidade, vaise dar formación en idiomas e formación máis específica que require un perfil formativo previo. Vale. Ben, teña outra pregunta, 2 máis. Tamén está en prazo a subvención para programas integrados de emprego. Vais a pedir? Sí, estamos facendo, e en este caso cos concellos de Celle e Arnolla. Sí, estamos traballando, elaborando a documentación e a idea é pedilo. E ademais estamos valorando, hai 2 liñas, unha liña, digamos, xeral e outra específica para mulleres, e estamos valorando entrar na liña específica para mulleres en lugar de na xeral.
que hai unha reserva de crédito específica dentro da liña de subvencións para programas destinados a inserción laboral de mulleres, e estamos valorando a posibilidade de optar por esa liña e non pola xeral. Bueno, agora tamén aquí teño tamén aquí unha subvención que se concedeu a empresarios gandeiros e agricultores da Limia para gastos de funcionamento e actividades. Isto na Xunta de Goberno da Deputación, na última. É un pouco un toque de atención porque outorgouse esta subvención a esta entidade ADEGAL, que está a perseguir o movimento veciñal ecoloxista que trata de protexer a Limia, Celanova e outras comarcas da contaminación das malas prácticas en gandería extensiva. Isto non é moi coherente cando se nos propuxo fai pouco formar parte da Rede Europea de Cidades polo Clima. Por unha parte defendese o medio ambiente e por outra parte pois estamos perseguindo este tipo de actividades. Que me podes decir, ou que me pode dicir o alcalde sobre isto? Hombre, que non é un acordo adoptado no Concello de Ribadavia. Bueno, pero por eso a mí eu pregunto entón... porque estabas presente nesa Xunta de Goberno da Deputación onde se... Sí, non, evidentemente. Non cadra moito, non? Hombre, a ver, eu creo que é perfectamente separable o rol de alcalde dun concello e o rol de deputado provincial. Creo que é perfectamente separable, e as decisións que se toman nun ámbito non teñen que ver coas decisións que se toman en outro, porque afectan a ámbitos territoriais diferentes. En este caso estamos a falar dunha subvención a unha asociación que ten a súa sede, creo que en Xinzo de Limia, ou non sei en que localidade da comarca da Limia, e aquí a adopción, a aprobación da moción a que facías referencia e a adopción, por exemplo, da entrada no pacto dos alcaldes pola defensa do clima é do Concello de Ribadavia, unha decisión deste Concello. Bueno, pois digo que se defenda sempre, aquí e fora, non cando só interesa, penso eso. E xa para rematar, no desfile do domingo, penso que hubo bastante bo ambiente no Entroido. Houve comparsas de aquí que realmente nunca vira participando, como casi sempre participo. O martes sí que non puiden estar aquí, non sei que percepción ten a xente ou que conclusión sacan, se foi mellor non facer este desfile, se houbo unha boa acollida por parte de todo. Moitas grazas. Bueno, a ver, a percepción da xente, nos creemos que foi unha actividade positiva. Evidentemente estamos dispostos a continuar mellorando na medida do posible. Hubo animación xa dende a mañán, dende as 12, creo, non? Que empezou a charanga, que estuvo recorrendo todo o pueblo. Despois veu a comparsa de Francelos tamén, que veu dende Francelos e tivo unha actuación ali tamén no palco da Alameda, e despois foi o xantar popular. O xantar popular creo que houve finalmente 300 personas. Estuvo moi ben, animado, coa charanga ali tocando, e bueno, a ver, a xente eu creo que o pasou ben. Despois aquí a actividade que houbo máis enfocada a público infantil, a actividade que houbo na plaza, había bastantes rapaces aí na plaza que estuveron seguindo a actividade, e a percepción que temos é que foi ben. Temos a percepción de que foi ben. Esa é un pouco que nos transmitiu a xente e demais, é que foi que se desenvolveu bastante ben toda a actividade do Entroido e que funcionou ben. En todo caso, estamos sempre abertos a suxerencias, por suposto. Ribeiro en Común. É que non sabía se acabaras. Como casi foi unha entrevista de pregunta-resposta. Vale, eu preguntas casi non teño, pero teño un feixe de rogos. E vounos intentar ser o máis rápido posible. Brais, unha pregunta. Poderíanos deixar despois por escrito? Sí, por suposto. De feito, sempre acostumo a registralos mañán, o día seguinte. O primeiro é se teñan en conta os robos anteriores, evidentemente, e tamén os escritos presentados entre períodos plenarios polo noso grupo e que aínda non foron tidos en conta, a veces con respostas de que van a ser executados, pero na realidade na súa maioría non.
En relación coa situación de baixas ou postos aínda sin cubrir neste Concello, debido á situación de acumulación de tarefas, algo que foi debatido no pleno dos orzamentos, falamos de Servicio Municipal de Deportes, falamos de Policía Local, falamos de Servicio de Limpeza Viaria, o da Policía Local xa me quedou claro o inicio do pleno, falando co interventor. Nos creemos que se podría facer unha modificación orzamentaria para reforzar estes postos. O noso grupo ofrece ese apoio. Desde logo, creemos que o de limpeza, ou a situación da limpeza, hai moitos traballadores, hai 2 traballadores a media xornada, creo que debe haber 3 activos como traballadores, non máis alá de colaboracións, que non teñen xornada completa. Entón nos entendemos que habería que completar esa xornada. O da Policía Local non o reitero, e evidentemente o dos traballadores do pabillón ou do Servicio Municipal de Deportes, nos entendemos que tampouco os traballadores podan ter a culpa de que aquí os gobernantes e a oposición nos poñamos de acordo. Entón, eu creo que se poda haber unha modificación orzamentaria, ou se non, evidentemente, haberá que volver a sentarse a falar, porque o tema orzamentos é a guía de calquer goberno. En relación coa situación na que se está o Parque do Murallón, o chamado Parque Robla, non está en bo estado, acaba de ser, como quen di, inaugurado, xa está moi sucio, unha obra sin acabar, falta unha barandilla, hai restos de obra nunha esquina. Nos creemos que habería que, cun pouco que foran ali os operarios, quedaría moito mellor, e a súa limpeza despois do entroido, apenas foi recollido, non? O reclamamos. Solicitamos esa comisión de tráfico outra vez para que se nos comunique xa, nos estamos disponibles. Ademais, pedimos se realice por parte do Concello os informes técnicos municipais, reiteradamente demandados polo noso grupo sobre o campo sintético do Xestal, eses informes técnicos, tanto das arquitectas como do técnico de deportes, a nos aínda non nos consta sobre esa obra. Temos técnicos capacitados para facelos e non sabemos aínda por qué o alcalde non llos encarga. Sobre a obra falo. Reiteramos a convocatoria do padroado da Vila Termal de Presigueiro. Se nos dixo que inminentemente a resposta que se nos deu xa fai máis de 10 días, creo, e aínda estamos esperando por esa convocatoria. E, por suposto, reiteramos o arranxo do vial de acceso a Presigueiro, que se atopa desde fai meses derrubado. Xa denunciado e xa reclamado, e a pesar de ser un vial de acceso importante ao pobo de Presigueiro e tamén á Vila Termal, falamos de provincia termal, falamos de Ourense termal, se nos encha a boca con moitas cousas, pero a hora da verdade nin se convoca esa cuestión, nin se convoca o padroado, nin se arranxa algo que para nós é crucial, a imaxe que estamos dando, non só o mal servicio que lle damos á cidadanía de Presigueiro, que tamén paga impostos, sino a imaxe que damos como aos centos de usuarios que van ali semanalmente a esas termas. Desde logo non é o mellor, e Ribeiro en Común lle preocupa moito. Reiteramos o remate das obras o dixen en comisións informativas, chamando as aceras do Escorial as beirarrúas de Francelos. Vemos a veces que avanza, despois retrocede, avanza, retrocede, avanza. A realidade é que estamos acabando o mes de febreiro e están aínda sin arranxar. Pedimos e reiteramos que se nos convoca aos grupos. Hubo, creo que, o ofrecemento no seu día en pleno por parte da alcaldía para unha xuntanza dos portavoces coa empresa Naturgy. Vemos nas resolucións da alcaldía o compromiso de pago sobre 16.000 ou 17.000 euros. Creemos que esa reunión se está demorando en exceso, cando hubo un compromiso de que iba a haber esa xuntanza alrededor desta cuestión, e vemos que non a hubo. Reiteramos que o Goberno leva a cabo un plan de limpeza das rúas de Ribadavia e das súas parroquias, que se atopan nunha situación de suciedade e de abandono nunca visto. Reiteramos ese plan de limpeza, que é máis que barrer,
xa hai suciedade, xa é intrínseca, estrutural, e eso forma parte do mobiliario igual que os bancos oxidados. Nos entendemos que é hora dese plan de limpeza, tamén con auga, e non valen excusas peregrinas que a veces se escoitan na rúa de algúns responsables municipais. Para nós non é de recibo, ou se fai o traballo ou non se fai, pero nós non aceptamos excusas. Solicitamos o arranxo da calzada do centro de saúde na zona da Veronza, que está nunha situación moi precaria. É certo que o goberno inicialmente iba a arranxala e despois por cuestións nos facemos cargo de que había esa vontade, pero entendemos que agora é posible facelo debido ao que xa se falou en comisión sobre os permisos da Confederación Hidrográfica e outras consideracións. Para nós eso é sustancial e yo reclamamos ao goberno unha vez máis. Reiteramos a retirada dos restos da obra do Parque Robla acumulados no campo da feira. Creo que xa en varios plenos o fixemos, e a maiores reiteramos a mellora de dito parque. Vai a pasar a época da poda e eses árbores siguen sin podar, e para nós non só como veciños que van máis dos que parece a ese parque a pasear, senón tamén por ser a ubicación dun parque de autocaravanas que se fixo na legislatura pasada e que o noso grupo propuxo. Creemos que debería ser moito máis cuidado a súa visión e o seu estado. Reiteramos a petición de que o goberno local realice a oferta pública da cafetería da Praza de Abastos, que consulte cos demais grupos a situación na que se atopa dita praza e posibles postos libres de futuro, pero que si reiteramos, e isto xa é unha cuestión de principio da legislatura que o noso grupo trouxo aquí, se nos dixo que sí, e resulta que os feitos dicen que non. O reiteramos. Reiteramos tamén o arranxo das tubases que sistemáticamente están causando un prexuicio importante no lugar do Seixo, parroquia de Archabolas. Mesmo un veciño perxudicado levou esta cuestión, alzou esta cuestión ao Valedar do Pobo, e para nós isto tamén máis alá da limpeza puntual que a veces incluso se chega a demorar un fin de semana inteiro. Para nós é crucial resolver a cuestión estrutural do asunto, ¿no? Porque senón evidentemente isto sistemáticamente se vai a reiterar. Pedimos a limpeza das ribeiras do río Avia e Miño. Témolo reiterado por outras cuestións, pero cando foron as crecidas pasadas se pudo comprobar que está todo cheo de plásticos e que deixan a luz a mala situación na que se atopa o noso municipio nesta cuestión, evidentemente sin ser só únicamente responsable desta institución e do Concello, ni moito menos, pero creo que é un problema que existe e habería que abordar a cuestión con firmeza e decisión, implicando outras administracións e facendo unha campaña para evitar o mal uso. Moita xente, ao final, vemos nas televisións esas grandes campañas do plástico nos océanos. Moita xente creo que aínda non sabe que os océanos comezan nos ríos e todo o que se tira no río acaba no océano. Nese sentido, creo que os nosos municipios, outras administracións implicadas, outros concellos, deberíamos tomarnos isto con moita máis seriedade e o Concello de Ribadavia liderar esta campaña. Ben, tras o anuncio de que se vai a levar a cabo parte da moción promovida por Ribeiro en Común sobre as irmás Touza, xa anunciadas, tanto en comisións como públicamente, nas redes, reiteramos o cambio da placa na casa natal. Creemos que é importante porque, bueno, como xa dixemos no noso grupo reiteradas veces, moitas veces, incluso hai turistas de orixe sefardí ou xudeu, pero non solo, que son admiradoras da historia, que sí que buscan esa placa e o disgusto que se levan é importante. Reiterar a petición de que o Concello persiga o vandalismo e que o faga con firmeza e bote mau de todos os mecanismos, que son moitos e a veces insuficientes, é certo, pero son moitos os mecanismos para perseguir ese vandalismo. Pedimos, ademais, que se supervise o control de riscos laborais e de seguridade nas obras municipais. Non aconteceu en algunhas ocasións na obra das banquetas,
e pedimos que, xa que existe un proxecto, nese proxecto existe ese plan de seguridade e ademais pagamos por el e hai xente que é responsable del, deberíamos como Concello obrigar a que se cumpra. Reiteramos a eliminación e o selado de vertedoiros ilegais existentes no noso municipio e o Concello xa lle consta a este goberno desde fai tempo e aínda nada fixo. Reiterar a petición de que os inmobles e solares municipais sexan cercados correctamente, se manteña un estado de limpeza e conservación axeitado. O temos reclamado desde fai meses e aínda nada se fixo. Reiteramos a petición de que o arranxo da calzada que está á altura dos Xardinillos entre a rúa Virxe do Portal e rúa Álvaro Cunqueiro se arranxe. Non sei se hoxe, xa que o día antes das comisións arranxou a rúa Ribeiro, os baches, e o día propio do pleno se arranxou a rúa San Francisco, o mellor tamén se arranxou hoxe esta cuestión, non me coincido pasar por ali, non o sei, pero reiteramos que ese paso donde a sollería Virxe do Portal, para entendernos, se arranxado, porque para nós está en moi mal estado. Non sei se hai algunha pregunta por parte do Goberno. No. Como escoitaba, igual había algunha pregunta. En relación coa baixa de oficio do Padrón Municipal de Ribadavia por inscripción indebida, así descrito por orden da Alcaldía, por inscripción indebida, tal e como tiña, por certo, reclamado o noso grupo, e a pesar de que este Goberno e esta Alcaldía negaran a situación e mesmo chegaran a afirmar que as nosas reclamacións sobre o padrón non eran certas, o noso grupo volve a reclamar a convocatoria desta Comisión do Padrón Municipal de Ribadavia, tal e como levamos tempo reclamado, e sendo esta negada por este Goberno para abordar a situación do padrón e as súas baixas e altas. Respecto ao entroido, o noso grupo fai unha valoración positiva en ámbito xeral, en amplo aspecto, sobre todo porque se viu ese cariz veciñal e de que a ciudadanía tiña moitas ganas de entroido. Se demostrou. E se demostrou que cando hai desfile, como foi o domingo, é certo que coincidiu un moi bo tempo, a xente responde. E non podemos dicir o mesmo do martes de entroido, donde o goberno decidiu eliminar o desfile, a pesar de ter un xantar numeroso, bastante numeroso. A maioría da xente despois se deu desplazar a Carballeda de Avia, donde houve fotos e estaba aquel cheo, porque si facían desfile, e evidentemente xa non vamos a competir, ou non é o noso propósito, nin co Velo pola mañán, nin con Vilaverde Barcia, que son entroidos respetables, son do Ribeiro, e temos aprecio, porque son de alguna maneira nosos, non queremos competir con eles, pero para Ribadavia, que é a capital desta comarca, aínda o é, aínda que a veces non o parezca, aínda o é, vimos, e nos decimos con tristeza, que a xente se desplazara de Ribadavia a Carballeda para asistir a ese desfile. Para nós é unha decisión negativa o de suprimir o desfile do martes de entroido. Pedimos que xa que o domingo se ben, creemos que hai que repetilo o martes do ano que ven, por suposto, e consideramos que tamén foi un erro darlle a unha empresa de fora a organización dese xantar. Creemos, e así o temos testado con outros hosteleiros, que había a posibilidade de que hosteleiros locais organizaran ese xantar, e por suposto os cartos e o traballo quedar aquí. Se decidiu dárselle a unha empresa foránea, nós xa non podemos decir nada máis, é a decisión do goberno, pero o criticamos e o pedimos como rogo que para o ano se lle dea unha empresa da hostelería, por menos algunhas, falamos con varias, estarían dispostas a organizar ese xantar. Temos algunhas preguntas tamén, moi poucas, e xa remato porque son consciente que xa me estendín. Cal é a situación do Pexón? Lembremos que Ribeiro en Común trouxe esta cuestión en plenos anteriores. O Pexón, a pesar daquele anuncio maravilloso e fotos por todo lo alto coa conselleira, non entrou en vigor, e queremos saber cando está. Sabemos que os trámites están feitos, nos constan,
polo menos os trámites que lle correspondían ao Concello, e queremos saber se hai comunicación coa Xunta ou se hai unha estimación respecto á entrada real en vigor dese pexón. Ademais, temos, revisando facturas da empresa Opil, vemos unha que obriga recoñecida por a Alcaldía do 30 de xaneiro co concepto traballos diversos co camión grúa. Demandamos a concreción e informe previo sobre o gasto, algo que pediu sempre Ribeiro en Común. Non sabemos isto de traballos diversos a que obedece, non sabemos se había informe previo, e o pide Ribeiro en Común, sempre o pedimos, e tamén o pedía o Goberno cando estaba na oposición. Entendemos e, como mínimo, temos que exixir coherencia. E a última é en relación coa visita que a Consellera de Benestar da Xunta ao noso municipio fixo onte, visita ademais a unha instalación da Xunta en compañía do Goberno Municipal. A Ribeiro en Común lle parece unha forma sectaria de proceder que non respeta nin a institución municipal nin os seus representantes cidadáns de toda a corporación, que se veña aquí a Consellera de Benestar, non se nos informe e ainda encima se faga visitas institucionais, porque Ribeiro en Común entende que é institucional, xa que se visitou unha instalación autonómica, non foi un meeting. A mellor alguén quiso facer un meeting ou unha actuación partidaria. Por certo, recordo que as eleccións están convocadas, As eleccións autonómicas están convocadas. Non se pode actuar como se estuéramos en tempo democrático non electoral. Nos gustaría, cando menos, saber a que obedece esa visita, que función tiña, información, xa que non se nos convidou a participar, o cal nos parece, francamente, unha falta de respeto non aos grupos que aquí estamos, sino aos votantes e ás veciñas e veciños que aquí representamos. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Primeiro, en referencia aos rogos, quedeime con un par de cuestións que son temas que xa están en marcha. Por exemplo, no Seixo, se falaba do tema do Seixo, levan traballando dende onte, hoxe, para dar unha solución estrutural ao problema. De feito, xa se levantou todo, está aberta a tubería e están traballando para limpar e para arranxar toda esa cuestión. Despois, no tema dos vertedeiros, hai deberá facer aproximadamente mes e medio, 2 meses, se lle comunicou a Xunta asistencia de varios para que viñeran a retiralos. Chamaron unha semana pasada que empezaban agora a retiralos. Non sei se xa empezaron, revisarei, ou se incluso xa os retiraron. Polo menos 3, que eran os que lle notificamos, que era un en Presigueiro, outro en San Cristobo e outro debaixo da ponte da 52. Esos 3 estaban, xa digo, non sei se están xa a día de hoxe retirados, e se non, retiraránse en próximas datas porque se me comunicou. En referencia ao pexón, están todos os trámites rematados, enviouse como ben dicía, todo o que ten que ver co Concello enviouse xa a Consellería, e o venres, a última hora da mañán, chamoume a directora xeral de Urbanismo para dicirme que estaba todo aprobado, non, que tiña o visto bo xa da Xunta e que o dilixenciaban de volta para o Concello de Ribadavia. Unha vez chegue esa dilixencia aquí, que é un proceso un pouco longo porque son os arquivos informáticos todos nun formato específico, e demais, tamén cando dilixenciamos nos daqui para ali, pois tarda un par de días en rematarse todo o proceso, que xa só queda enviar o boletín oficial da provincia e a súa publicación. O sea que ese é o estado no que se atopa a tramitación. Está xa totalmente conforme e co visto bo da Consellería, que nos chegarán estes días o documento para enviar ao boletín oficial da provincia. Despois, facturas, traballos diversos con camión grúa. Pois revisareina porque descoñezo ahora mesmo a data da factura. Non, ese é o recoñecemento, claro, pero é que non sei. Non necesariamente, non, porque de feito non se contratou camión grúa. É que eu creo que xa hai uns meses incluso algún grupo nos planteou nas comisións informativas que por que habíamos decidido contratar outros camións grúa e non con esta empresa ou servicio. Entón é que eu teño que revisaremos a factura para ver a data e se lle dará información de cal son eses traballos, dos traballos e da data na que se facturou e demais. E despois, visita da Conselleira. Bueno, claro, aquí quizáis hai un pequeno malentendido, porque, evidentemente, a Conselleira lóxicamente, pero tamén é ciudadana e amiga, e
e amiga, porque compañeira miña no Parlamento de Galicia. Non veu no, é que por eso, deixeme explicarlle, non veu nunha visita oficial a Ribadavia. Chamoume nese mismo día que viña por Ribadavia e estivemos en Ribadavia e veunos moitísima xente, co cual non o van poder negar. Estivemos tomando un café en Ribadavia, na cafetería que hai na esquina fronte ao castelo. Estivemos ali tomando un café e posteriormente, durante ese proceso, estivemos falando, porque mire, nos poderíamos facer alarde desa visita e non o fixemos porque non era unha visita oficial. Nos o que fixemos foi falar con ela, tomar un café coa conselleira, que xa digo, ademais deso, é persona e pode ter unha vida privada. Se fora xenda pública, sería coñecida por todos, se fora xenda da conselleira, pero isto era unha visita dunha persona que ven a visitarnos a Ribadavia, coa que estuvemos falando, como digo, nunha cafetería, e nesa conversa pois estivemos falando de diferentes necesidades que podría ter Ribadavia do ámbito da súa competencia, e decidimos baixar un momento ata o centro sociocomunitario, como poderíamos ter ido a calquer outro espacio. Non diga eso, mire, en primeiro lugar, sábeno. Vale. Xa está, non se fale máis. Vale, perfecto. Pois esa é a resposta, de acordo? Como era unha pregunta miña, podo un matiz. Sí. Eu non poño en cuestión o seu relato. Non mo creo, sinceramente, non mo creo. Pero tampouco o vou a poñer en cuestión. O que poño en cuestión son as formas, como expresei no meu rogo e na miña pregunta. As formas, porque moitas veces sí que se nos ten avisado, e créeme que yo digo, moitas veces o podo criticar porque se nos avisa por un WhatsApp dun día para outro, dunha hora para outro, pero por menos se nos avisa. Eu creo que non son formas de visitar unha institución, un centro, ao fin e ao cabo. Por moito, se ela está aquí como cidadá, e o respeto, temos outros amigos noutros partidos e son amigos ao final. Eu sí que na política tamén se fan amigos, enemigos tamén, pero tamén amigos. Pero se ven como cidadán, non pode ali presentarse como conselleira. Eso é unha falta de respeto aos veciños, á propia institución, ao propio cargo seu. Ela, unha conselleira, non é unha comisaria política que se quita de cartera. Soy a conselleira, ábreme la puerta. As institucións non son propiedade nosa. O Centro Sociocomunitario de Ribadavia non é propiedade da conselleira. Se está aquí de visita individual ou de visita cidadá ou visita persoal, non pode facer o que fixo. E non pode ser o goberno cómplice desa visita. Desde o meu punto de vista, a pesar de que non me creo o seu relato, eu digo, opino en base ao que vostede acaba de explicar. Creo que non é de recibo, de verdade, e me gustaría que constara en ata, pero bueno, agradeces a pesar de que non concordo nin o creo as explicacións. Sempre, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Grupo Socialista. Eu incido, pois xa o que comentou o compañero Ribeiro en común, no tema da limpeza, incido outra vez no tema dos contenedores, que hai un montón deles que están super deteriorados. Consta tamén que algún se cambiou, pero tanto os contenedores amarillos como orgánicos, moitos están sin tapa, co cal en diferentes puntos do municipio, co que conleva que moitas veces pois se caia fora tanto restos orgánicos como os contenedores amarillos, pois as latas, etc. Creo que hai que facer unha actuación xa na Veronza, xusto detrás do ambulatorio, porque aquilo parece un fochanco dun camiño de carros. É importante tamén solucionar o tema dese derrume en Presigueiro e ao mesmo tempo pois facer unha señalización de velocidade no tramo de acceso cando se vai cara as termas, porque ou poñer algún tipo de
banda transversal como se fixo na subida hacia a Torre ou a Colmena, porque a veces os coches non pasan como hai que pasar, sabendo que hai vivendas ali e veciños e veciñas que andan por ali a pé. Por a miña parte nada máis. Moi ben, moitas gracias. Sí, primeiro varios rogos. Cando eu digo que se minte, o digo e sei por que o digo. E vámolo a demostrar. Se cancela esa visita mañán, polo tanto se está mentindo cando se dice que a conselleira veu a nivel de amistade. No. Estaba programada unha visita institucional a mañá no centro social. O que pasa que alguén lle tirou das orellas dicíndolle: ollo que estamos no que estamos e no proceso que estamos. Por certo, no que vostedes me denunciaron a min por anunciar unha obra do parque empresarial que vostedes aínda non fixeron ninguna 3 meses antes. Eso, vostede. Polo tanto, que minta xa é o colmo. E si, ademais, dice que é ciudadana, claro que é ciudadana, por suposto que é ciudadana, pero cando visita un centro social que depende dela, non é ciudadana. Deixa de ser ciudadana e sigue sendo conselleira. Entón, home, sexamos serios. A min, 3 narices me importa, lle digo así de claro, que me hubiera invitado ou non, porque como xa estamos acostumbrados, porque xa nos invitou co vicepresidente, vostede sempre ten unha excusa. Veo aquí o vicepresidente da Xunta e dixo aos concelleiros que, bueno, que veo aquí a visitar de forma informal. Home, o concello, a casa de todos, é de forma informal. Home, por favor, é que é unha tomadura de pelo. Eu que fun alcalde non yo consinto. Ao mellor outro sí. Eu que fun alcalde, que vostedes me reclamaban a min, vamos, que os mantivera informados ao minuto casi de onde estaba, home, que me diga que veu aquí o vicepresidente da Xunta e que veu de xeito informal, mo dixo aquel día. Ahora me dice que a conselleira ven como amiga ou como colega. Home, cando suspenden vostedes unha visita? Non, home, non, que os demais tamén vivimos aquí e nos enteramos de todo. E aseguro unha cousa, e temos xente en todos os lados, todos, nós tamén, e moita, e aquí dentro tamén, que nos dicen as cousas. A ver, se vai pensar vostede que votamos aquí 16 anos e que vostede vai ser aquí o que lle dicen de todo. Non, tamén non lo dicen a nós, pasa que nós non utilizamos, porque o podíamos haber utilizado antes. Claro. E podía haber acudido ao xulgado, como fixo vostede. Eu non vou facer eso, xa lle dixen unha vez. A non ser que faga vostede unha cousa moi grave, claro, será a miña obriga. Pero con tonterías como esas non. Ahora, non minta, polo menos diga outra cousa. Eso é o primeiro. Despois, dígolle, outro rogo. Home, faga vostede aínda... Nos acaba de decir unha cousa, mire, preguntoulle a nosa compañera, eu supoño que con unha intención, non? Lle preguntou por a Feira do Viño, se había feito algunha xestión, e vostede nos contestou que de verdade que non me quero enfadar, pero é que a veces é indignante. Vostede nos contestou que nos habían invitado os colleiteiros a unha reunión, que nos invitaron a todos. Bueno, vostede iba a dicir que o habían invitado a vostede. Cal foi a súa sorpresa cando nos habían invitado a todos, non? Entón, claro, as xestións son facer algo, e isto yo pido como rogo, porque como vostede non informa, pois despois pasa o que pasa. Cando fai unha reunión cos alcaldes, se quere ter o apoio dos grupos para unha cousa tan seria que yo dixen aquel día, pois o teña, porque eu lle podo decir que se pode facer algo cos colleiteiros. Vostede vai baixar a Feira do Viño de 42 stands que tuvemos, alguén lle dá a cabeza, a 31. Como? Non, 42 o máximo que houbo. O ano pasado foi porque se foron a Chicago. Non me diga vostede, señora concelleira, que eu coñezo ese mundillo moitos anos. E traer aos 35, aínda que só foran, costou moito. Despois do que se fixo aquí, con as carpas e demais, vale? Entón, costou moito recuperar eso. Pero, ademais, se pode facer. Eu non lle estou botando nada en cara, estou dicindo que se pode facer. Só que hai que ter vontade de falar con eles. E non se está tendo. Polo menos así me transmiten, Porque entón me minten a min. E se me minten a min tamén yo direi, Tamén yo direi. Ahora, faga vostede algo. Como alcalde de Ribadavia, a mí o que teñen co Consello Regulador xa lle dixen, é un problema que
me preocupa, pero que evidentemente non me ocupa. Eu son concelleiro de aquí. Entón, claro, se seguimos así, pois, bueno, iremos de mal en peor. Entón, faga vostede algo, máis que asistir á reunión, porque senón, en fin, lle digo que se pode facer algo, aínda está a tempo, aínda que se cerrara o plazo, son condicións que as vamos a entender todos especiais, non? Porque senón é que apenas vai haber colleiteiros. Despois, ahora, bueno, rogos tamén con respecto a unha cuestión, que xa se apuntou aquí, pero que non se nos minta. É que é molesto que se nos minta. Por lo menos eu non estaba, eu transmitiron aos meus compañeiros. Nos preguntamos directamente se se había falado cos restauradores deste concello para facer o tema da comida. Se dixo aos meus compañeiros, eu non estaba, polo tanto, como non estaba, non o podo afirmar. Eu simplemente iba a decir, simplemente, como me fío deles, o podo decir. Se dixo que non había posibilidades de que fixeran porque non querían participar. Eso non é certo. Eso non é certo. Nós, non sei con quen falaron vostedes, pero nós falamos con 7 restauradores, non hai moitos máis, que a capacidade para facelo, que nos dixeron, polo tanto, os que quedan retratados son vostedes, que nos dixeron que non habían falado con eles. E algún nos manifestou, ademais, que sí tiñan capacidade para facelo. Algún. Entón, non é certo o que están dicindo. Digan vostedes, antes dixo unha cousa, que lle contestou a Maite, é que vostede ten unha capacidade ou está en calidade nun sitio e en calidade noutro, demóstreo. Porque a empresa que ven, xa sabemos todos por o que ven. Eu o sei, sí, as vinculacións que ten da Diputación Provincial. Entón, non lle dé a cabeza, cando vostede non lle pregunta aos restauradores de aquí, non poden afirmar que non lle preguntaron. Ou que lle preguntaron e que dixeron que non. Non o poden facer, é que nos están mentindo. E claro, se despois chamamos, como vostede nos dixo antes, e nos deu unhas clases maravillosas de como tiñamos que facer o noso traballo para falar ca xente, nós falamos con eles, nos preocupamos. Os nosos concelleiros o fixeron. E lle dixeron que estaban mentindo. E o vamos a trasladar así, porque non é certo. E, polo tanto, non se poden facer este tipo de afirmacións. E menos os concelleiros. Mentirlle aos concelleiros, para min é bastante grave. Para min. Eu non entendo nada. Vamos, é que, de verdad, non comparto esa visión de, se pode decir, pois, calquera cousa, decidimos isto, é a valentía de pois decidimos isto, punto, e asumir as cousas. Pero é que vostedes queren sempre quedar ben con todo o mundo. Claro, e despois que non se enteren as outras partes, pois desta van se enterar. Xa yo digo eu. Por certo, comparto a mesma visión. De forma global, o domingo, de Entroido, no desfile sempre houve xente, por unhas situacións ou por outras. Cando chove a mares, pois evidentemente casi nin pode salir. Que fixo bo tempo? Pois sí, que houve xente. Bueno, non máis que outras ocasións, tampouco se veñan vostedes arriba, Xa yo digo eu, e teñolle fotos para enseñarlle como estaba esta plaza moitas veces. Incluso casi chovendo. Pero o tema realmente o martes, como dicen vostedes, foi acertado que decíamos nós ou non? Pois nós seguimos mantendo o mesmo. Que quede claro. E tamén pediremos as contas, falando desto, de esas 300 personas. Nos non as vimos. Non estábamos, pero temos xente que estaba. Vamos a saber como se era así ou non, que non o dubido, eso non o dubido, pero visto, que se nos dice unha cousa e depois é a contraria, pois temos que dubidar. Ahora unha pregunta, que se te deja el alcalde despois, eu non teño problema. Eu non estaba preguntando, eu estaba rogando que non se minta. Eu estaba rogando que non se nos minta. Pero, como que irades, se queredes ahora, pregúntalle.
penso que para ser o primeiro ano estuvo moi ben, porque a maioría das comparsas eran de Ribadavia. Vale? O martes non hubo desfile. Non sabemos se va a ser mellor, pero a mellor tamén o veu máis xente porque só tiña que desfilar un día. A mellor se facemos vir 2 días, xa non participaban tanto. Non sei o que pudo ser mellor, o que pudo ser. O cocido fixémolo, saliu ben, hubo ambiente, a xente quedou contenta. Po ano que ven, pois podemos facer o mismo, cambiar. Aquí estamos dispostos a cambiar, non temos por que facer todos os anos o mismo. En principio, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Sí, Manuel. Eu só un matiz para rematar. Incido é que, ao mellor, esa persona non vamos a personalizar, valga a redundancia, non fixo o traballo que tiña que facer. Porque, e vou poñer nombres, porque teño autorización deles. Eu falei con un deles, Corengril, ten capacidade porque hai domingos e diarios que subirve 150 cocidos. Ao mellor, pois vos tiñades que gestionar a carpa, ao mellor, digamos, a infraestructura de mesas e de sillas, pero os cartos da comida, se se hubiera falado con eles, o sea, tampouco estou dicindo que non huberas tido boa intención, pero ao mellor iso tiñas que haberlo feito ti, no, quero decir, falamos con varios. Perdona, yo ya termino. Sí, bueno, pero a responsable eres teu. E quero decir, falamos co restaurante Vencio, creo que, demais de que ahora hai unha nova xerencia tal, creo que platos bastantes ten. Bueno, falamos co Mesón o Pucheiro, falamos con algún máis, falamos coa exalcalde Marcos Blanco. Quero decir que se quedan aquí pois 10.000 euros, pois que fan o cocido, ainda que haxa que darlle 2.000 euros a la carpa e 500 aos das mesas, pero que tratemos de que queden os cartos no pueblo. Entendes? Non se fixo a gestión como debía, e ao mellor bueno, pero a responsable final... Pero vamos a ver, sexamos serios. As asociacións representan o 100% da hostelería. Pois empecemos por eso, que non o resto non é máis. Eu creo que xa está claro. É que estaba un uso da palabra primeiro. Me parece mal esconderse detrás dun asunto. Susto. A ver se ora a culpa a vai a ter un veciño. Jolín, Joli, por favor, pero nombraches a un... Claro, pero estamos che dicindo. No, vale, no. É que isto é moi serio. É que Coren, por exemplo, non está dentro deso. A mí non me vale. En todo caso, Joli, terías yo que haber explicado o mesmo que estás explicando, explícalle aos concelleiros. E así nós non lle preguntábamos aos outros e non viñamos aquí a fear a conduta. É así tan sinxelo. Entón, isto non é que me dixo que non sei quen. Claro, mira, Joli, vouche ser moi sincero. Había un compañeiro aquí teu, cando digo teu era do teu grupo anteriormente na legislatura anterior, que a nosa concelleira de Cultura non solamente lle faltou respeto algunha vez, sino que a tiña masacrada. Eu digo literalmente, solo era abrir a boca, e o sabemos todos, e vamos. Entón, nós creo que non estamos sendo así, ni moito menos, pero é verdade que non se pode dar esa explicación. A min, como concelleiro, váleme, e creo na túa boa intención, pero despois, como parte da oposición, non nos vale. É menos escudarse nunha persona que nin está aquí, nin se pode defender. Porque claro, ahora puxemos en boca de todo o mundo o Raúl o Mato. Bueno, pois sabes... Pero é igual, Joli, pero responsable eres ti, non é el. É o que estou intentando decir. É que era tan sincero como eso. Disculpada. Bueno, menuda contestación. Vamos. Eu non estaba dicindo eso. Pois entón te vas a enfadar máis na siguiente. De verdad, porque, claro,
É que hai que ter un pouco de encaixe, Joli, senón non te podes dedicar a isto. Isto non é a festa de historia que todos son parabéns, Isto é o Concello. Bueno, sí. Os que non son parabéns son pos outros. Xa. Mira, e se non son, tanto unha cousa como a outra son voluntarias, Xa. Vale. Isto xa é unha pregunta. Os albañiles hoxe, porque pasaba por ali, curiosamente, estaban traballando na Rúa Corral. Eu non digo que non estuveran, despois direi outra cousa, pero pódeseme informar por qué. É que estaban os nosos albañiles, os nosos. Bueno, eu vin a un, claro, non vin... Sí, poñendo unha arqueta da luz que para vamos a quitar o cable eso e puxemos nos o tubo e estaba poñendo a arqueta para sacar Vale, perfecto, pois isto me sirve para decir unha cousa, para que se vexa cando se está no goberno. Mira, a un alcalde que houve aquí anterior a que estuvera eu, se lle perseguiu por unha cousa similar. E sabe, o señor alcalde actual sabe do que falamos. Isto quere decir, sí, por unhas actuacións nunha obra que a veces se chegan a acordos para que nós defendemos eso. Eu vou dicir agora, nós defendemos que haxa actuacións que se compartan, porque ao final non se pode actuar. Aínda que ti o fixeras con boa intención, eso non se pode facer. O que acabas de decir non se pode facer. Pero nin ti, nin eu, nin nadie. Por que? Cando hai unha empresa privada traballando, pois espera o mellor que se remate para eso. Está prohibido por lei. E houve unha persecución aquí a un alcalde por unha cousa similar. Por unha persecución do voso grupo constante, con informes, pedindo non sei que, intentando buscar rédito político neso. Non o vamos a facer. Pero digo isto para que vexas cal é a actuación de uns e de outros, para que se vexan as cuestións. Me vale a túa explicación, ya defendería, con eso che digo todo. Outra cousa, que eso tamén é unha pregunta. Eu non sei se iso foi unha nota ou foi unha explicación que deu o concelleiro, pero non nos gusta. Cando temos a reunión de tráfico, dali a 2 días, un día non recordo ben, sale unha nota de prensa ou algo similar na que se dice que o Concello de Ribadavia que vai poñer zona azul. Claro, eu non teño por que compartir, xa dixen a miña opinión aí, ademais había declaracións túas, ou polo menos as puxeron, Miguel? Entendes? Entón, me parece tamén moi grave, porque, claro, eu que din a miña opinión aí, e que dixen claramente que eu teño moitas dúbidas sobre esa situación, nas redes sociais por iso nos votaron en contra. Claro, aquí ahora resulta, antes as culpas eran todas miñas, do grupo de goberno, ahora son compartidas. Non, home, por favor, se hai unha comisión de tráfico e quedamos de estudiar unha cousa, que non se salga dicindo o que non vamos a facer, porque parecía que, ademais, como poñía ahora, se non recordo mal, aínda peor, ou zona azul, e despois na noticia traía o da hora. E digo isto porque a mí me chamaron comerciantes desa zona, bueno, a ver que vades facer, non sei que non sei canto. Claro, eu digo isto para ter cautela. Non sei se fixechedes unha nota ou non, eso era unha pregunta. Non sei, eu non dixo que foras ti, eu que estou preguntando se fixechedes vos. Mandou unha, claro, entón de onde sale. Home, claro. En ningún momento se dixo de que foran xa unha decisión xa tomada polos grupos participantes nas reunións. E, de feito, díxenlle perfectamente con nome e apellidos quen había estado na reunión, por si ela quería chamarvos para preguntarvos a vosa opinión. Pero eu contestei como concelleiro de tráfico dunha reunión que se produciu aquí, pero tampouco desvelei ningún secreto, é dicir, de cousas que se falan en plan xeral, pero en ningún momento, por eso invito a ler novamente a mí non me invites a nada, eu sei o que digo. Porque en ningún momento se falaba de que eran cuestións xa decididas, ni moito menos. Se estaba falando dunha primeira reunión para chegar, para poñer encima da mesa cada partido as súas propostas. Miguel, eu preguntei unha cousa clara e concreta, se se había mandado a nota de... Non, nota de prensa, chamou, foi requerimento da prensa. A partir de aí xa está, perfecto, porque xa dixen que non me gusta que tal. Ben,
E fago un rogo que se me esqueceu antes, que é que se repase un pouco, aínda que estuveran en contra e fora aquelo demonio, o Parque dos Sardinillos hai que cuidalo un pouco, xa digo, para ben ou para mal, é onde mantemos conversas, parece ser, e non sei que, cos demais pais, e hai moita xente, moitas persoas que comparten aquelo, e que non foi tan malo, parece ser, como se poñía, que era o demo, e polo menos que se cuide un pouco. Están as reixas en mal estado, algún columpio estaba en mal estado, que se mire por el, porque, para ben ou para mal, é un parque que está, eu sigo mantendo que foi un gran acerto, por moito que se dixera o contrario. Outra cousa que tiña aquí, unha pregunta. Fixeron vostedes xa unha petición de lavado de contenedores do pobo? Sí, vale, pois me alegro, porque, levamos desde maio, desde que este que fala deixou de ser alcalde, non se lavou unha sola vez os contenedores deste pueblo. Ni unha sola, Levamos 9 meses de legislatura. Alguén ve os contenedores? De verdad? Pero... entón, non podo entender como non se veñen a lavar, de verdad, non o podo entender. Cando antes se viñan 2 ou 3 veces ao ano, eso é comprobable, Non, Miguel, non lle des a cabeza. Si mo discutes, vas a Diputación e pides, e xa verás como viñan. E dixen 2 ou 3, algunha vez incluso máis. Home, que están, os amarelos son negros. De verdade, os amarelos son negros. Eu, o digo sinceramente, se o pediches estupendo, pero non o podo entender. Eu, no vosso caso, non o podo entender. Ao mellor, cando era mancomunidade e tal, pois sí, pero ahora non o dou entendido. De verdade, non o dou entendido. O peor é que os veciños non o entenden. Pero claro, nesta revolución, como ahora parece que tamén temos a culpa a oposición, porque non vos aprobamos, tamén é que non se lavan os contenedores porque non aprobamos os orzamentos. Xa escoitei iso, Sí, xa escoitei. Bueno, e agora a última, que seguramente ainda encima vai a cabrear máis a concelleira. Me contesta, porque a mí é o que me transmiten. Eu aquí son transmisor. Ahora, se é verdade, me parece grave. E se non é verdade, eu pedirei, aínda que, bueno, xa o temos, pero bueno, primeiro vamos a esperar a que nos conteste. Parece ser que se iba a celebrar unha merenda cos nenos que asistían a facer os disfraces ou algo similar co tema do carnaval e non sei que. E parece ser que había un grupo de WhatsApp. Non sei se é certo ou non é certo. No que vostede, aparte de... no que vostede, aparte de nai, pois que participaba, pois aparte é concelleira, evidentemente. Entón, iso é o que nos dicen, Entón, parece ser que querían facer unha merenda ou o que fose os rapaces, donde vostede, parece ser, que lle dixo, porque decían algúns pais que 3 euros que non podían poñer, que non sei que, non sei canto, e vostede que lle dixo, está no WhatsApp, parece ser, eu non sei se é certo ou non, o sabremos, que vostede dixo que eso se facía cargo ao Concello, aparte que non puderan poñer os pais. Eu pregúntolle se é verdade eso ou non. Non, eu pregunto. Os 3 euros do desfile. Vale, pois xa está. Pois entón, creo a vostede. Entón terei... Vale, non, se che estou dicindo que te creo, que a creo a vostede. Por eso, tamén quero saber de onde veñen a veces as cousas. Porque o problema é para vostede, non para min, xa yo digo, vale? Entón, por eso yo pregunto, eu vou de frente, non vou a por detrás. Entón, se é así, xa lle estou dicindo que nós lle creemos, vale? E bueno, nada máis, eu non teño nada máis. No, eu non. Pois esgotada a orde do día e agradecendo a todos o seu traballo, levantamos a sesión. Si había unhas, non fun estes días, Ali, están cada 2 por 3, tedes que estar atentos. Eso que vai os nenos, como non lle poñan algo. Mira.
Mira, está yo dicindo do WhatsApp. Está yo dicindo, Eran os 3 euros que lle daban por neno e que lle quería facer unha merendola, ves? Está yo dicindo. E ele está dentro dese grupo.